1945 é o accidente ferroviario máis grave da historia da democracia española. Dita plataforma constituíuse coa intención de reivindicar a verdade e a xustiza en sentido amplo, exixindo tamén responsabilidades políticas polos feitos que rodearon o mencionado sinistro. Un suceso tan grave non pode nin debe quedar no esquecemento das institucións públicas e dos responsables políticos, e por iso é necesario indagar nas causas e responsabilidades penais e políticas que puidesen derivarse do bendito accidente ferroviario. A marxe das investigacións xudiciais e responsabilidades penais que poidan derivarse delas, as vítimas sempre reivindicaron a apertura dunha comisión de investigación parlamentaria para depurar as responsabilidades políticas e nun exercicio de responsabilidade é necesario dar o noso apoio a esta iniciativa, situarnos do seu lado dándolles o noso apoio expreso. A Plataforma de Vítimas do Albia 04155 denunciou en reiteradas ocasións a falta de sensibilidade das autoridades e unha incomprensible situación de desamparo que viola os seus dereitos máis básicos como vítimas e familiares deste terrible suceso. Con esta moción non podemos reparar o dano inmenso que estas persoas sufriron, non podemos facer xustiza nin esclarecer a verdade do ocorrido, pero a través do consenso entre todos os partidos políticos con representación no Concello, nun acto de responsabilidade e compromiso, contribuímos a recoñecer e dignificar as víctimas e familiares do accidente ferroviario Alba 04155. Polo anterior, os grupos municipais do PSDG, PSOE e veciños de Bergondo, Son de Bergonda Nova e a concelleira non adscrita, presentan para a súa debate posterior aprobación no pleno a seguinte moción. Dar apoio expreso á Plataforma de Vítimas do Albia 04155. 2. Que o Concello de Bergondo reciba a Plataforma de Vítimas do Albia 04155 para coñecer as súas demandas e reivindicacións. 3. Solicitar ao Goberno da Nación que encargue a unha comisión de expertos e técnicos independentes a investigación do ocorrido. E 4. Solicitar ao futuro Goberno da Nación a apertura dunha comisión de investigación en sede parlamentaria para establecer posibles responsabilidades políticas. Ben, neste caso, como parte do Partido Socialista, sei que o meu partido ten diferentes puntos de vista nesta cuestión e, en todo caso, entendemos que desde o punto de vista municipal nós non podemos estar máis que apoiando as víctimas e os seus familiares. E, polo tanto, si estamos de acordo co texto íntegro que presentou a plataforma e non dubidamos en ningún momento en apoialo. Estamos convencidos, ademais, e solamente xa non como representantes públicos, estamos convencidos de que, ademais, xa como veciños e como persoas, que apuntar a unha persoa, a un maquinista comúnico responsable dun accidente de semellante magnitude, na que, por certo, nós aquel día estábamos en pleno como hoxe, non é certo e non podemos tampouco pasar por iso. Por lo tanto, o noso apoio e tamén o noso apoio aos representantes da plataforma que hoxe están con nos aquí neste pleno. Ten a palabra a concelleira non adscrita. Bueno, yo, aparte de mostrar todo mi apoyo por este suceso y que se llegue al final para esclarecer los hechos, tengo personas cercanas que han sido víctimas de este accidente y desde luego estaré con ellas y con todos vosotros hasta el final. Gracias. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bueno, nos queríamos explicar por que nos abstemos nesta moción. O noso partido, pois, a nivel galego, pois, presenta outro tipo de opinións no punto número 3 e 4. Desta moción. Podolle contestar? Sí. Vale. Eu traio este documento onde se pode observar, pois, bueno, este é o Pazo, que isto sería, pois, propiedade dos veciños que residen ali, dunha parte deles, non de todos. Estos son instalacións, terreo do Concello, digamos, que actualmente se encontra, pois, nunha situación pésima, como veredes nas fotos que vou ensinar a continuación. Este terreno que se encontra aquí, que se vos dades conta, pois, é unha esquina que está xusto antes do Pazo, pois sería de uso educativo. Entón, aquí traio, pois, as escrituras de dita urbanización, donde fala que 80 persoas desa urbanización, pois, son propietarias, o sea, unha 80ª parte son propietarias dese Pazo. E desas persoas sin solucionar per secula seculorum, pois non, ao contrario, nós consideramos que é un tema ao que hai que meterlle man con certa urxencia. Había uns propietarios, unha comunidade hai 20 anos, agora haberá outros, e se esperamos 20 anos máis, este será un tema que caduque definitivamente e será moito máis difícil
analizar o tema e de darlle unha solución. Dito o cal, tanto o Partido Socialista como a Nova estamos estudiando o caso e forma parte este asunto das conversas que temos en curso neste momento. Polo tanto, a moción do Partido Popular é simple e llanamente innecesaria. E cal é a proposta de PSOE da Nova? Porque están gobernando, non están gobernando, porque claro... A proposta será a máis conveniente dada a complexidade que, repito, ten este asunto. Gustaríanos coñecela. E aparte, se non van facer nada para modificar a situación... Sabemos que el lugar elegido por el cura para que se depositaran los libros pues, era este, tamén é cierto pues, que en ese momento era la única instalación que existía, pero de todas formas consideramos que trasladar la agencia de lectura allí sí que es necesario, ya que el espacio de esta es reducido, ya que no existe actualmente una biblioteca que tenga espacio suficiente pues, para tener todo lo que estamos hablando aquí y que tenga pues, las instalaciones que necesitamos hoy en día los jóvenes, como por ejemplo puede ser wifi, ordenadores que estén actualizados. Con la aula de estudios, pues totalmente lo mismo, aparte no existen horarios, por eso siempre nos tenemos que acabar trasladando pues a Betanzos, a Sada o a cualquier otro ayuntamiento, ya que aquí pues es imposible. Creo que también es el momento de definir el uso de esto, porque si esperamos a definirlo cuando haya un proyecto, pues ya no podrá ser definido, porque ya hay un proyecto. Por tanto, pues esta es nuestra moción, que entendemos que también será votada en contra. Polo resto dos grupos non o sei, por parte do Partido Socialista si lle adianto o voto en contra. O outro día lle decía que, bueno, pues que formaba tamén parte do programa do Partido Socialista a intentar a recuperación deste edificio e de feito non sei, xa empezamos as conversas, non solamente conversas, incluso escritos coa Igrexa, que é a propietaria, aquí polo menos solamente hai un único titular. E si estamos en contra desta moción porque o que non queremos é definir o uso, porque como decíamos o outro día, e aquí se de feito se estableceu un debate en canto ás necesidades que hai no Concello, que si biblioteca, que si non biblioteca, que si non facer varias aulas en diferentes sitios e non centralizalo, era unha cuestión que tamén se manifestaba o outro día na comisión informativa. Nos pensamos que de chegar a un acordo que sea un acordo ventaxoso en todo momento para o Concello de Bergondo, en caso de que así sexa, pois así se definiría o proxecto de rehabilitación, se que fora interesante en canto a unha cesión a moi longo plazo ou unha donación, e aí establecer os usos. E, de feito, a posición nosa é máis ben de un uso interxeracional, un edificio tamén multiusos que poida ser compartido ou que poida ser, pois, digamos, multitarea, en caso de que chegáramos a acordo e en caso de que fose, unha vez máis, beneficioso para o Concello. Non creemos que agora sexa o momento de establecer os usos dese edificio, si que algunha vez pois logramos ter pois ou ben unha cesión definitiva ou ben unha cesión pois por X anos. Vale, só facerlle dúas preguntas. Esas conversas das que fala coa Iglesia, se hai conversas, pois nós tamén queremos saber que se está falando, en que están quedando. Despois fala de intentar facer a recuperación, o cal a nós parecenos totalmente correcto. Pero para cando? Porque, claro, aquí falase de facer moitas cousas, vendese humo, pero ao final non se fan. Entón, falemos de fechas. As fechas, señora concelleira, cando non dependen de un e cando depende de outros organismos, pois, polo tanto, tamén dependemos deso. Cando teñamos un documento firme por lo que a Iglesia xa nos estableza pois a súa proposta, non se preocupen que antes de facer calquer sinatura, yo trasladaremos ao pleno, convocaremos os voceiros para saber se están de acordo con esa proposta. Vale, despois vostede fala dos usos, que iso hai no que facer despois, non di? Entón, por que sale unha nota de prensa fai un tempo onde vostedes fan como proposta que haxa unha biblioteca ali? Pois esta é a nosa proposta tamén, se non hai proxecto, non hai nada, estamos... Vostede está falando máis dun centro juvenil e nós estábamos falando máis dunha parte de biblioteca, parte ludoteca e incluso, xa digo, estamos pensando tamén nunha posibilidade de centro tamén de maiores. Eso que son propostas. Vostede está votando en contra porque vota en contra da proposta. Vostedes están facendo propostas. É o mesmo, é anunciado en prensa. Señora concelleira, vostede está definindo o uso nunha moción
e entendemos que a través dunha moción non se van a definir os usos de algo que todavía nin existe, nin é propiedade do Concello, nin moito menos. Non vai a quedar condicionado, dende logo, por parte do voto do Partido Socialista, non vai a ser hoxe a condición precisamente para que eso xa teña un uso definido. Señora alcaldesa, non definimos os usos, facemos unha proposta, ao igual que vostedes fixeron propostas. Precisamente, unha proposta que en caso de que salira favorable tería que ser esta proposta, exactamente. Bueno, pues nós, por eso digo que non estamos de acordo con esta proposta. Todo que aproban en pleno chegas a facer, porque das nosas mocións non se fixo nada, por tanto, que está dicindo é ridículo. Bueno, no, dígame cal. Alguna. Ten a palabra a concelleira non escrita. Si sabe que no se van a ejecutar las mociones, no sé para qué las traiga, para qué las trae, la Hombre, verdad. alguien tiene que pero presentarlas, ya que usted no entregó ninguna. efectivamente, pero también usted tiene que aprender a redactarlas, porque el punto 1 dice exigir a los propietarios de la misma su acondicionamiento o cesión. Eso de exigir me parece un poco fuerte. En todo caso, usted lo que puede hacer, ya se lo dije el otro día en la comisión, es exigirles que eso no se caiga y que no sea un peligro, pero que lo acondicionen me parece ya bastante fuerte. Y bueno, también le decía que para todo esto que usted pide un aula de estudio y de trabajos con horarios especiales para exámenes y demás, le comentaba también que tenemos una biblioteca totalmente infrautilizada, equipada con luz, agua, calefacción gratis y que con espacio, si se saca de ahí la parte infantil, que tenemos una biblioteca infantil en la Senra, y organizamos todo esto adecuadamente, yo creo que puede tener lugar para exposiciones, para presentaciones, etcétera, y con un coste mucho más bajo. Y bueno, y luego lo que usted ya se enteró también el otro día en la comisión, que los libros están en el lugar elegido por el donante. Si a usted tampoco le parece bien, pues a ver. Vale. Infórmese mellor, por favor, porque aquí non hai biblioteca, sino que hai asencia de lectura, por tanto non é o mesmo, así que para empezar, empecémonos a informar e despois exigir aos propietarios, se a vosa casa ten un tellado que está caendo, van enviar unha carta para que arranxen o tellado, por tanto, isto é o mesmo, o que non se pode permitir é que a casa este como este, non hai máis. Si me permite, si mi casa se cae, y lo debe de saber, si no pregunte solo a su compañero que está al lado, lo que me van a hacer es que la apuntale o que la tapie para que no ocurra, para que no sea peligroso. Vale, y probablemente haya entrado más veces en una biblioteca que usted. Seguramente se nota la cultura. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Chegou un momento que pensei que estaban falando dun edificio de 90 plantas, porque teñen pensado facer nun espacio de 200 metros escasos, contando o porche, centros de atención a maiores, bibliotecas, centros de estudios, hostia, unha pista de pádel, porque o que lles falta, de verdad, baixemos á terra. Hai que joder aquí por volar, vola calquera, hasta ese de Santa Marta que lle decía, suelta las cuerdas mi madre, pues o mismo. Por favor, estamos falando dunha casa que está en estado ruinoso. Primeiro vamos a poñer os pés na terra. Que é o que hai que facer? Exixir aos propietarios que a respeten. Que a respeten, que a manteñan, que non se caia máis. En eso estou totalmente de acordo coa moción. O de volar, bueno, xa que hai esas conversas tan magníficas, supoño que tamén esta estará metida, será desas conversas que están vostedes, por tanto, nós vamos a apoiar a moción, porque total, como xa están nas conversas, se chego a saber antes, votamos a favor. Pero que tanta conversa, de todas formas, céntrense. Non chega a 200 metros cuadrados con... Solo por terminar. Efectivamente, é unha cuestión que non están, precisamente porque non están plantexados para nada os usos e porque en todo caso hai que velo tamén nun proxecto. O que é un edificio... Non, porque un pode facer nun edificio varios espacios, cada uns independientes, ou pode facer uns espacios adaptables en función das necesidades en cada momento. É dicir, que incluso, e iso é unha cuestión que si lle fai falta a este Concello. Pero en todo caso, xa será cuestión dun debate no seu momento, si é que chegamos a debatilo, é dicir, é adiantar debates que a día de hoxe non... Pero o que si é certo é que o Concello xa está tardando de fai anos en exixir ao propietario que pague o IBI, que creo que ainda non o fai. Exiximos a súa limpieza, si era a continuación, e a limparon, o IBI
pois teríamos que consultar na base de datos se está pagando. 5 anos que se aprobou eso de que as casas Sí, e tal. de que excepto os lugares de culto que Claro, teñen que pois pagar. ese xa leva uns retrasos. E por outro lado, digo eu, porque é unha cousa que debemos de conocer bastante ben as casas que non son de culto, Sí, como as dos veciños, No, pero comprenderá vostede que non teño na mente todo o Home, censo. só son 9 parroquias e 8 iglesias, non son tantas. Pois eu que lle digo é que xa está vostede tardando como representante de todos os veciños que ese espacio que é de outros non cause danos. E que eu seipa ainda non se reclamou nunca. Xa lle estou dicindo, señor concelleiro, que se reclamou xa, A limpieza, pero non Sí, que sí, se... sí, e o seu acondicionamento precisamente para que non houvese danos... E cando foi a vez que se pediu? Xa hai tempo. 2 anos, probablemente. Xa hai tempo. Pois eu penso que deberíamos de exixir ao propietario que poña en valor esa propiedade. En valor é que non caese daños a terceiros, se quere reparar que repare, senón que acceda. Por tanto, nos vamos a aprobar a moción. Ten a palabra o voceiro de Anova. Ben, señor voceiro de Veciños de Bergondo, moito mellor esta faceta ocurrente, mesmo simpática de vostede que outras amosadas noutros plenos, moito mellor, sen dúbida. Segundo lugar, a cuestión de que temos diante de nós esta moción do Partido Popular, o referido no punto anterior é válido igualmente para este punto e para esta moción. Agás, por suposto, o caso do Teixo, que non temos. E agás nas complexidades que se plantexan nun caso e noutro. Neste son outras as complexidades, pero tamén son complexas. Por suposto, con a Iglesia hemos topado. A Iglesia non é moi dada a ceder. Por suposto, nunca cede, ou é moi extraordinario que ceda a perpetuidade, a propiedade de algo. Pode ceder por un número determinado de anos. Polo tanto, temos que ter moi claro cantos anos sería esa cesión e se nos interesa invertir cartos públicos nun edificio durante eses anos, se eses anos son suficientes para amortizar esa inversión. Segundo lugar, temos que ter moi claro, se o primeiro punto o clarificamos, ter moi claro se estamos dispostos a gastar unha moi importante suma de diñeiro de fondos públicos nesa restauración, que eu considero que teria que chegar a ser unha restauración moi cara, probablemente. En último lugar, para engadir outro factor de complexidade a este asunto, é o dos usos. Niso se coincidimos en moitas cousas, xa ve. Estou bastante co que dicía vostede, temos moitas ideas e moitas tal, pero teremos que ter claro cal é a que máis se acae a esa posible hipotética inversión. Entón, pois, o que lle digo é que nós vemos esta moción tan innecesaria como a anterior, pero iso non quita que se este mirando nestes momentos. A ver, entendo que é moito máis necesaria unha moción coas touradas, cando aquí nunca houbo touradas, por suposto. Teixo non hai, pero ratas hainas nos dous lados. A diferenza é que unha propiedade privada e a outra é pública. Vostedes néganse a aprobar mocións de touradas, pero tamén néganse a aprobar mocións do Albia 04155, como a que se presentou hoxe no pleno. Bastante máis grave. Por favor. Non sou coa demagosia. Non é demagosia. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, non aprobada. Rexeitada. O punto número 9 é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a ampliación da plantilla da Policía Local do Concello de Bergondo, acordos que procedan. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Vale, a seguinte moción di o seguinte. En el Ayuntamiento de Bergondo, desde el año 2012, se tiene una plaza vacante y el presupuesto general
ha tenido en cuenta esta plaza en diferentes ocasiones, pero a día de hoy, y sabiendo que el ejercicio 2016 está finalizando, aún no ha sido convocado. Además, uno de los policías ha jubilado y se ha extinguido dicha plaza. Por tanto, teniendo en cuenta que se ha pasado de 5 a 3 policías locales y un oficial de policía, se plantea la inclusión de una nueva plaza para el ejercicio 2017. Se solicita convocar la plaza de la policía local vacante, que aparece reflejada en los presupuestos, incluir dentro de los presupuestos para el ejercicio de 2017 una nueva plaza de policía, y en relación con la nueva ley de la policía, la 9/2016 de coordinación de policías locales de Galicia, que modifica la anterior, la 4/2007, donde se establecen acuerdos de colaboración para prestación de servicios de policía local, establecer contacto con ayuntamientos limítrofes como Sada o Betanzos. Y esta ley lo que viene a decir es lo siguiente, según el artículo 22 bis, que cuando 2 o más ayuntamientos limítrofes cuya población no sobrepasen en su conjunto los 40.000 habitantes, no dispongan separadamente de recursos suficientes para prestar los servicios de policía local, podrán asociarse para la prestación de estos servicios de acuerdo con lo establecido. Aparte, la elaboración y aprobación de un reglamento de organización y funcionamiento del cuerpo de la Policía Local de Bergondo. Y nos basamos también en el artículo 25 de la Ley 9/2016, la nueva ley, como he dicho anteriormente. Y este artículo dice que los ayuntamientos podrán elaborar y aprobar un reglamento de organización y funcionamiento de acuerdo con la policía local, que habrá de ajustarse a lo establecido a la norma de coordinación vigente como normas marco de referencia. El siguiente punto es motivar a la Xunta para realizar la ampliación de 2 meses, octubre y noviembre, para la permanencia de los auxiliares de la policía. Bien, nosotros... Perdón, si me permite, tengo una enmienda a esta moción. Ben, damos, por tanto, lectura a emenda e procede a votación primeiro da emenda. Sí, ten... Vale, exposición de motivos. En el Ayuntamiento de Bergondo, por convocatoria de una plaza de oficial, tenemos vacante una plaza de policía municipal. Pero teniendo en cuenta que hasta febrero del 2016 no ha podido ser convocada y considerando que ha transcurrido tiempo suficiente, urgimos su convocatoria. Además, desde este verano se ha extinguido una plaza que estaba de baja desde hace 18 meses y hemos pasado de 5 a 3 policías municipales y un oficial. Se plantea un estudio de viabilidad económica, ya que la necesidad está más que suficientemente probada. Por lo tanto, solicitamos convocar con carácter urgente la plaza de policía local aprobada en los presupuestos 2016 y estudiar con carácter de urgencia y prioridad absoluta la viabilidad económica, ya que, como decía, la necesidad ya está suficientemente probada, de la convocatoria de una nueva plaza en sustitución de la extinguida. Asimismo, elaborar el reglamento de organización y funcionamiento del cuerpo de policía local con objeto de evitar el descontento y poner en valor los derechos de las personas integrantes del cuerpo. Sí, ten a palabra si quere... Sí, bueno, a ver, si me permite, yo el otro día dije que no podía aprobar la moción del Partido Popular, porque claro, yo hasta abril de este año formaba parte, era la portavoz del Partido Popular, y decir que desde el año 2012 no tenemos plaza de policía local, en eso también tenemos parte de culpa, porque no ha habido presupuestos aprobados hasta este año, con lo cual, pues me parece que era un poco difícil. Incluso cuando usted los aprobó en Junta de Gobierno, tuvo que hacerla separata del anexo de personal y eso no se podía llevar a Junta de Gobierno. Entonces hay que echarle la culpa de las cosas a quien las tiene y no siempre echárselas a los mismos. Y básicamente esta moción está pidiendo lo mismo, pero me parece que es más coherente con los hechos que han acontecido. Ben, Podo explicar mi moción, ya que non... xa imos debatir as dúas mocións e entonces xa lle vou dando a palabra. Ben, eu outro día lle comentaba que efectivamente na moción proposta polo Partido Popular había mentiras, bueno, porque se falta a verdade e que a plaza non estaba vacante dende o ano 2012.
e que no presuposto se tuvera en conta en varias ocasións, pero a día de hoxe, sabendo que o exercicio está finalizado, non ha sido convocada. Bueno, pois efectivamente non se meteu no orzamento, como ben explicou agora a concelleira, xa que non se tivo ocasión. De feito, incluso no seu día, e con motivo de ter aprobado en Xunta de Goberno local o orzamento, digamos, a cuestión económica, a plantillas veu a pleno, exclusivamente e ademais por ese motivo, para poder convocar esa plaza tan necesaria. E é certo que este ano temos aprobados os orzamentos, están aprobados definitivamente e entraron en vigor pois aproximadamente en abril, e agora sí que xa estamos facultados para poder convocar a plaza, e é unha cuestión da que xa se ten iniciado o procedimento, si ben efectivamente aínda non hai nada publicado, ni nada polo estilo, non? Pero sí que é certo que está iniciado xa o procedimento. Había unha cuestión que era incluir dentro dos presupostos do ano 2017 unha nova plaza de policía local, e eu lle decía que había unhas limitacións presupostarias, obvias, non? Pero que tamén había unhas limitacións legais para a creación de calquer nova plaza, incluídas tamén as de policía, por moito que as plazas de policía, de bombeiros, os corpos de emerxencia, pois se establecen unha prioridade. De feito, como estamos en pleno proceso tamén de estar mirando precisamente, bueno, pois esa creación de novas plazas a través das mesas de negociación e demais, pois era unha cuestión na que si estudiaremos non solamente a creación desta nova plaza, sino si hai posibilidade de crear novas plazas que tamén son moi necesarias noutros departamentos que tamén levan con unha merma tamén de varias xubilacións nos últimos anos, non? Polo tanto, teremos que ver cales son as prioridades. Con respecto á cuestión que comentaba, con concellos de Sada ou Betanzos, os mesmos concellos Sada e Betanzos teñen unhas limitacións tamén brutais, e de feito lle podo dicir que incluso dende o concello de Sada se pediu tamén recentemente a posibilidade de colaboración ao revés, é dicir, que Bergondo prestase colaboración en Sada. É dicir, somos 3 concellos precisamente que temos moitas carencias, e eles mesmos tamén así o defenden. O de elaborar un regulamento, e dixe, bueno, pois que efectivamente que era unha cuestión falada na mesa de negociación varias veces, pendente tamén, que non creía tampouco prioritario, xa que a pesares de que son que a policía local é un corpo que se pode considerar con certa forma, bueno, pois cunhas características peculiares, non deixan de ser tamén un corpo máis tamén dentro do organigrama do Concello de Bergondo, e polo tanto non temos un regulamento pois para o servicio de axuda ao fogar, non temos un regulamento pois para o persoal de cultura, non temos un regulamento para o persoal de servicios, e entendemos que podería formar parte da propia regulación de funcionarios e laborais do Concello. Pero, bueno, que aínda así, xa digo, por esas peculiaridades, sí que é certo que hai ese compromiso de facer este regulamento. E, por último, pois motivar a Xunta para a realización dunha ampliación do contrato dos auxiliares de policía. A día de hoxe tamén non contaría co informe favorable, xa que non estaba prevista na convocatoria, a convocatoria de 4 meses, e non establecía esa prórroga, e obxectivamente a día de hoxe tampouco hai motivos para que en outubro ou novembro, así como noutros anos si se estableceron esas prórrogas, xa que había axentes que estaban de baixa, agora mesmo non hai esa situación, a plantilla reducida, si que é certo, está completa, co cal pois os auxiliares pois rematan de feito o contrato mañá, 30 de setembro. En canto á proposta, a emenda que agora presenta a concelleira non escrita, bueno, efectivamente, pois todo o que se di pois é o que eu acabo de trasladar, e sinceramente non lle vexo tampouco ningún impedimento para poder votar a favor desta emenda, xa que claramente é o que eu acabo de decir, e é o que acabo de trasladar, e o que comentei outro día tamén na Comisión Informática. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bueno, en primer lugar, pues, felicitar a concelleira que vai tanto polas bibliotecas, porque é a primeira moción que presenta, aínda que sea unha emenda ao Partido Popular. Despois, igual tamén ten algún rogo, así xa nos sorprende. Despois, pois, decir que, bueno, nos facemos esta moción e non ven porque se nos ocurra porque sí, senón que nos levamos exigindo que se convoque esta plaza da Policía Local desde fai moito tempo, e aquí está a nota de prensa, non é algo novo. E tamén decir que non é algo... A pesares de que non se podía, e vostedes eran coñecedores. E lle repito que non se podía ata este ano, e vostedes insistían que dentro ano 2016. Esta nota de prensa é de agora. Eu recordelle que levo aquí 4 meses, non levo máis. Bueno, vale, perdón.
E despois hai un escrito tamén que me fan pasar veciños da zona, onde solicitan información de por que non se contratan máis efectivos da policía local, xa que teñen un problema e nin a Guardia Civil aparece. Por tanto, non é só defender a policía, senón que tamén é defender os veciños. En canto a reparos de intervención que decía a concelleira das bibliotecas, decir que ali só se votaba o anexo de personal, que non se estaba votando únicamente a unha plaza. De todas formas, isto tamén é do ano 2013 e actualmente a plaza sí que aparece reflexada nos presupostos. Despois, en canto ás cousas que dixo o PSOE, pois gustaríame responder. Hai puntos da moción que presenta a concelleira que aquí non se reflexan, como é o punto número 3, que é a colaboración para os servicios da Policía Local con Sade Betanzos. Eles teñen policía nocturna, nós non temos policía nocturna. De feito, hai moitas queixas polos incidentes que está habendo. Eles teñen unha patrulla como moito de policía nocturna e eso cando a teñen. Pero nós non temos absolutamente nada. Efectivamente, e por eso, señora concelleira, lembre o concello no que está, lembre os habitantes que ten Bergondo, e lembre ademais que a pesar diso, incluso establecendo esos criterios de colaboración con Sada ou Betanzos, estaría moi ben se eles mesmos contaran con un maior número de efectivos, pero nin eles mesmos se cubren a sí mesmos. Moi ben, fala de poboación. Esta moción, referíndose á lei, o artículo 22, fala de 40.000 habitantes para que se poidan levar a cabo estas actuacións. Sada ten 15.165 habitantes, Betanzos ten 13.352 habitantes e Bergondo 6.702. Por tanto, se facemos a suma de todos esos habitantes, daría un total de 35.219. A lei fala de 40.000, por tanto, é totalmente viable. Despois, vostede falaba tamén do Reglamento de Organización e Funcionamento que ve sido pedido pola Policía dende fai moito tempo, xa que o seu regulamento, se non me equivoco, local, pois é do ano 2010. E despois... O acordo regulador. Sí. E despois, en canto ao punto número 5, que é o de motivar a asunta para a ampliación, decir que en Sada si se levou a cabo isto. Por outra parte... Decir tamén que nos vamos a referir ao escrito que presentou a UST, que sale hoxe publicado na Opinión, por se alguén o viu, esta nota de prensa, onde efectivamente aquí pon que o Partido Popular pois presenta esta moción. Decir tamén que todos os concelleiros que estaban aquí tiñan acceso a esa moción, se non me equivoco, da semana pasada, e isto preséntase hoxe, e preséntase porque houve chamadas para que aprobaran a nosa moción e se negaban porque era unha moción do Partido Popular e, por tanto, por eso presentan hoxe. Isto, que aparte é unha copia total da nosa moción, porque o punto 1 é convocar con carácter urxente a plaza de policía local aprobada nos presupostos 2016, é o mismo, tal cual, que aparece no noso punto 1. O segundo punto é estudar con carácter de urxencia a prioridade absoluta e viabilidade económica da convocatoria dunha nova plaza en sustitución da extinguida. Nos decimos que se convoque esa plaza nos próximos presupostos que aparece reflexada. E o punto número 3 é elaborar o reglamento, que é o mesmo que estamos solicitando nos. A diferenza é que eles omiten 2 puntos. A diferencia que eles, que a concelleira non escrita admite os puntos precisamente que eu lle acabo de comentar. Eu non tiña coñecemento de que a concelleira non escrita iba a presentar hoxe esta emenda. De feito, o noso voto estaba clarificado dende outro día da Comisión Informativa. O Partido Socialista nadie o chamou para que cambiara de opinión con respecto ao voto do Partido Popular. Entendo que se houve algún tipo de coacción, alguén o debería denunciar claramente se realmente houve ese tipo de coaccións por parte de certas persoas, non? E en todo caso estamos nun país libres e aquí cada un vota o que considere. Eu lle expliquei o outro día o que nós entendíamos que era mentira nesta moción e o que se podía e o que non se podía facer. Neste caso a concelleira non escrita é que non hai realmente motivos para que nós agora votemos en contra desta moción, porque realmente é o que eu lle dixen outro día na moción que presentaba o Partido Popular, que era o que se podía estar de acordo. Vostedes insistiron, lóxicamente a moción é súa, en presentar a moción tal e como a teñen, polo tanto, bueno, pois esta é unha cuestión de debate e cada un opina en función das mocións e das emendas que aquí se presentan. Sí, por suposto, se me permite simplemente acabar co tema do escrito, a nosa moción foi consensuada coa Policía Local, igual que vos podía reunir con elas se quixerades, iban a estar dispostos. Nos reunimos, está consensuada, e o que
pois supostamente eles queren, e tamén o que o equipo que hai no Partido Popular no seu momento redactou é o que quere. En canto ao escrito de UGT, que creo que ninguén lle contestou á Policía Local, igual que a máis escritos que están a facer, pois para que se entere a población vergondesa do que están denunciando, pois gustaríame ler unha parte del. Bueno, aquí dice: es práctica habitual en relación con las solicitudes de disfrute de días de asuntos propios denegarlos, sin incluir informes del jefe de policía, y si un informe no se incorpora al texto de resolución no podría ser utilizado como motivación de la resolución. Este hecho es habitual y es reiterado. Dice también que es práctica habitual, al parecer, que el calendario de turnos de la Policía Local de Concello sufra constantes modificaciones a lo largo del año. También es cierto que el Concello debe planificar estos calendarios especiales teniendo en cuenta que los policías locales tienen derecho al disfrute de los derechos que les corresponden y que pueden tener incidencia sobre el calendario laboral, pues las modificaciones del calendario se notifican a los funcionarios de la policía local con muy poca antelación y deberían de ser presentados con al menos 4 días. Además, algunos funcionarios de la policía han realizado servicios que han supuesto la superación de la jornada máxima semanal de los empleados públicos de las formas exageradas, alcanzando en ocasiones, al parecer, las 60 horas semanales. Por tanto, mostramos nuestra absoluta disconformidad y lo que dice la UGT, que esto también está relacionado con la moción que nosotros presentamos, es que es cierto que la actual plantilla de policía locales, 3 funcionarios, pudiera ser insuficiente, como decimos nosotros, para la cobertura total de los servicios imprescindibles para que la ciudadanía del concello se merece. Y a lo mejor hay que valorar que no se puede cubrir con 3 policías locales un servicio que durante años se cubría con 5 policías locales. Uno se ha jubilado y el otro ascendió a oficial jefe y no realiza turnos. A esto, además, le sumamos, según refleja aquí la UGT, que el jefe de policía local no realiza turnos de tarde y que en fines de semana o festivos, y que los funcionarios de la policía local no disponen todavía de calendario de turnos del año 2017, a pesar de ser solicitado por escrito por varios funcionarios en fecha 12 de marzo de 2016. A día de hoy no se les ha contestado. Aquí hay una parte de ellos, si le quiere contestar al escrito, pues bienvenido seo. Señora concelleira, as cuestións non funcionan así, ni moito menos con esa demagoxia que vostedes plantexan os. Isto non escribimos nos. En todo caso, vostedes dan traslado. En todo caso, con respecto ao escrito presentado polo sindicato UGT, se dará traslado na mesa de negociación e se comentarán diferentes cuestións, xa que aí solamente se fala, lóxicamente, dun escrito de parte, obviando totalmente as necesidades do servicio e obviando totalmente os intereses da veciñanza. E algo polo que nós, por enriba de todo, non imos pasar. Sí. Falando de necesidades de servicio. E as necesidades do servicio, pois efectivamente están por riba de necesidades particulares. Exacto. Con todo caso, xa lle digo, esta é unha cuestión que falaremos na mesa de negociación. Exacto, pero as necesidades de servicio non poden ser usadas como motivación, como aparece aquí reflexado. É unha motivación, tampouco é a falta de persoal. Eso é que vostede di, señora concelleira. Non digo eu, estado dicindo aquí a UST, que é o sindicato maioritario. Aparte de eso, 60 horas de traballo semanal, non creo que... Eso é mentira. Eso non é mentira. Eso é mentira. Pois despois que fale a persoa que este involucrada neste tema e que o explique. Eran 60 horas de traballo semanal. Señora concelleira. Sí, pero despois pode falar a xente que... Porque sí, eso mismo. Sí. Poden Vostede lembre, de todas formas, o que estamos a falar con respecto á súa moción. Pero que isto vai coa nosa moción, porque falan da falta de efectivos. Seguimos do debate. O que pasa é que non lle interesa. Continúe, por favor, e vai rematando, solamente para poder dar lugar... Non hai reglamento, podo falar o que me interesa. En todo caso, o debate, como xa teño recordado que algunha vez me corresponde a min realmente dirixilo. Polo tanto, por favor... Vale, non se preocupe, que me quede pouco. Vai rematando. Vale, quédame pouco. Bueno, 60 horas de traballo que finalmente reducíronse debido a que presentaron alegacións, pero se non as houberan presentado non houberan sido reducidas. A parte, os cuadrantes de verano, 4 cuadrantes diferentes para o verano. E sen negociar cos traballadores, cousa que non me parece lóxico. Cando os traballadores, non creo que sea motivo de risa. Por suposto, porque é unha ignorancia tal a súa... Por favor, o traello o documento, aquí están todos os cadrantes. Podes ver quen queira despois. Hai cuestións que non son competencia negociadora, solamente iso. Siga vostede. Bueno, non sei, nas empresas normalmente en calquer concello eso fais así. No.
Bueno, a parte que os traballadores lle piden que fagan ese cadastre, de feito, en 12 de marzo de 2016, como decía anteriormente, pídeselle que se lles entregue o cadrante do próximo mes, o cadrante anual dos servizos especiales, para así poder marcar as vacacións, e que se indiquen o número de horas a realizar semanalmente por cada funcionario da policía, cousa que non se fixo. Por tanto, os cadrantes incumplen que non hai cadrante anual, como dixen anteriormente, e que os traballos non se realizan mediante a rotación de turnos de todos os traballadores. Por suposto, esta documentación ten acceso todo o mundo que está no pleno, se quere vela. Señora concelleira, recórdolle a obriga de secreto en canto á información que Non, obtén... non, é que non é información privada. Sí, si é información privada. Polo tanto, voulle lembrar agora o dereito e o deber que ten vostede de xisilo en canto á información da que vostede pode dispoñer como concelleira. E aproveito agora para decirlo e para lembrarlo. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Solo vou decir dúas cousas moi breves. Primeiro, non houbo nadie neste mundo que fora capaz de coaccionarme aos meus 47 anos, casi 48. Nadie. E houve momentos máis complicados que unha plaza dunhos compañeiros que isto. Entonces, por favor, vamos a poñer cosas máis tranquilas. Outra cousa é que todos os que estamos aquí, nós os primeiros, igual que vostede, temos ganas de que a policía local teña os servizos que teña. O que non podemos caer é en trasladar unha proposta que sabemos que se ten que facer cun argumentario que nos van botar para atrás. E é moi honorable que, despois de consultar tamén á policía local, preguntáramos se era posible modificar isto. E baseámoslle o porqué. Porque o objeto final non é presentar mocións. Porque, mire, creo que o que máis presentou mocións aquí estamos por empatados. Por aí. Executar, cero, do noso lado, porque ten máis que facer. Está en ello, me dice, non? E se non bótame do pleno. Pero o importante neste caso é que hai capacidade económica e interese político en cumprir un requisito básico, que é que a policía local de unha maldita vez se asente. Pero temos que facelo con sentido, porque de que valería levar unha moción a pleno que nos vai votar en contra e 3 días despois o vai votar o vai a facer por detrás? Quedamos ca xente que temos que representar como políticos, como malos políticos. Eso é o primeiro. Por tanto, o que plantexa a... Como... No, iba a chamarlle Concelleira de Biblioteca. O que plantexa a Concelleira non escrita é un resumo da realidade facendo fincapé no que pide a Policía Local, que é, de unha santa vez, crear esa plaza. E a mí me gustaría, ademais, que a señora alcaldesa se sentara ca Policía Local e intentar limar as perezas que xa son moitos anos. Pero penso que o que temos que facer é darlle resposta a esos traballadores. Non vir aquí a ver quen saca máis mocións, porque xa digo, estamos aí empatados e larán de loín. Creo que non fixo ninguna, pero bueno, a ver se temos suerte esta vez, a ver se temos suerte. Por tanto, nós vamos a apoiar a proposta da Concelleira non escrita porque creo que se asusta máis á realidade transmitida por a propia Policía Local. Ten a palabra o voceiro de Anova. Sí, ben, falaba a voceira do Partido Popular antes de demagoxia. Bueno, o exemplo dado por vostede nesta moción é asombroso. Demagoxia, peloterismo e demás hierbas. Realidad. Sí, en realidade, bueno, en fin, a realidade podes encauzar de outras maneiras, ás veces máis discretas. En todo caso, mire, por suposto, nós tampouco tiñamos coñecemento desa emenda da concelleira non escrita. A coacción non pareceme unha saída innecesaria e, ademais, injusta, incluso, non de ninguna maneira. Por outra parte, nós, como sabe moi ben, na pasada comisión abstiñámonos nesta moción. Consideramos que hai cousas que son útiles e que hai que facer sen lugar a dúbida de ninguna clase, e outras non tanto. Vista a emenda do partido, perdón, da concelleira non adscrita, pois consideramos que esta emenda se axusta máis
ao necesario neste caso, e, polo tanto, onde dicíamos se hai que adiantar o voto respecto á emenda, pois o noso voto vai ser favorable. E, por último, unha cuestión moi importante, xa se desgranou aquí, respecto a este escrito da UXT. Mire, dicía yo ao principio, demagoxia. Aquí que estamos votando ou analizando a súa moción ou estamos analizando este documento? Creo que son dúas cuestións diferentes, aínda que evidentemente gardan unha relación moi importante, pero para o caso, para o pleno, para a moción, non son equiparables á hora de emitir un voto. A señora alcaldesa sabe perfectamente cal é a nosa opinión ao respecto deste documento e do descrito nel. Sabe perfectamente que nos abogamos porque se amañe esta situación ou estas situacións que se describen, sen entrar neste momento a valorar se todo o que se di neste documento é certo ou é parte de verdade, parte non verdade ou non exacto. En todo caso, e aí tomo as palabras do señor que hoxe está me sorprendendo agradablemente, teño que dicilo, non sei, sentaronlle ben as vacacións, diría eu. Pero, en todo caso, é unha cuestión que nós creemos que debe acometer o equipo de goberno, neste caso a alcaldía, e é pois sentarse con quen se ten que sentar e tratar de buscar un amaño. Para todo hai amaño, afortunadamente, nesta vida, para case todo. Sí, nos órganos en donde realmente se teñen que contemplar. Ben, votos a favor da emenda? Votos en contra? Abstencións? Ben, polo tanto, queda aprobada a emenda e decae xa a proposta orixinal. Ben, o punto número 10 é dar conta das resolucións da alcaldía. Damos conta dende o número 796 ao 952. O punto número 11 son asuntos urxentes. Algún grupo ten algún asunto urxente que plantexar? Pasamos ao punto número 12, que son os rogos e preguntas. Por rexistro de entrada, ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Empezamos por as preguntas. A primeira, en que estado de legalidade se encontran os locales de a Fonte do Olimpo? Volvemos a insistir, están facendo todo o posible para non caducar os expedientes? Están en procedimento, todavía están nos contenciosos. De feito, o Olimpo, a sentencia está apelada. Semana pasada se presentou no nome do Concello de Bergondo unha oposición ao recurso de apelación. Ese nun dos procedimentos, porque incluso o propio local ten varios procedimentos abertos. E a Fuente, a través xa de outro nome, La Fontana, houve no seu día unha petición de suspensión que foi rexeitada e actualmente está pendente de pronunciarse judicialmente. Por tanto, seguimos todavía nun proceso aberto. O que non me gustaría que pasara como un decreto do 56-2014 no que se suspende, se cancela o expediente. Se caducou e se volveu a iniciar, sí. Eu penso que temos que dar resposta xa a unha carpintería. No, a resposta non depende de nós cando todavía nos siguen presentando recursos e recursos. Por iso digo que non o caducamos, señor concelleiro, está todavía en contencioso. Pero cando caduque por algo. Está todavía en contencioso, yo repito. A Nacional 6 presenta un estado lamentable, sobre todo no pintado, seu paso por Guisa en Cortiñán, que pon en riesgo peatóns e conductores. Que vamos facer? Pois mire, no pleno de abril yo contestei que se estaba a tramitar a redacción dos proxectos xa por Fomento, se sigue co trámite. Claro,
Chegamos ao... Vamos a ver. Señor concelleiro, non depende de nós se estamos falando dun estamento que, lóxicamente, leva toda a rede de estradas do Estado e que ten o seu tempo. Seguramente, neste próximo trimestre estarán redactados e se verá se teñen ou non que someterse a información pública. Por lo tanto, en función de que si ocupan ou non terreos privados ou demais. Pero mire, só me pregunto polo pintado. E eu estou falando dos proxectos que xa son realmente de renovación e incluso de pintado. E son de conservación, sí. E non hai que ocupar terreos públicos para pintar. Home, No, lle estou falando, bueno, lle estou trasladando a información da que nos dispoñemos. digo yo porque vai chegar o inverno, en Guísamo sobre todo, hai os atropelos que hai, os impactos traseiros polos... Cando se vai reparar o tubo de pluviales na praia de Gandarío, que está roto, desenterrado, como lle dixen antes, as obras da lagoa están xa finalizadas. Non finalizaron todavía as obras na lagoa. De todas formas, xa me advertiu que no proxecto de pluviales tampouco vai facer. Bueno, pero eso non quere decir que non se vai a facer. Se vai a facer. Bueno, desde 2014 que lo vamos pedindo, xa está o cemento caducado. En que estado se encontra o estudo do Camiño das Leiras ao Lavadero? Outro día saltoume dous veciños que me puxeron azul porque parece ser que nin contesta nin saben nada de como está este camiño ao final. Non hai, xa lle contestei no pleno de marzo, señor concelleiro, que o teremos en conta para o inventario de camiños que está actualmente xa en traballo. Pero contratouse a un perito para facer un estudio, de aí saldría algo. E dado que agora estamos xa nun proceso de incorporación no inventario de camiños, é un camiño dos que teremos en conta para ese proceso. O sea que en breve sabremos algo. Bueno, en breve, esta é unha cuestión que leva bastante tempo. Bueno, claro, ten que inventar todos os camiños públicos de Bergondo. É moito tempo. Canto tiene... Vense camiños, sí. Sí, claro, no, por eso é moito. Cando tiene a Deputación fecha para adaptar as medidas aprobadas no Pleno a través da moción de veciños de Bergondo para garantir a seguridade na CP 813 no Río Maior, que eran facer unha rotonda e eliminar a acumulación de auga? Este ano, no mes de junio, cando caeu aquela tromba, tiñamos outra vez unha piscina. Polo menos, se non fan a rotonda, que reparen eso, porque todos os anos, cada vez que chove un pouco, faz unha poza enorme. Sí, está trasladada xa polo goberno municipal, xa a través miña, e a intención será que o contemplen no plan de conservación de vías e obras do 2017. Pero que leva dos 2014 denunciándose este... Ademais, isto empezou... Levámolo denunciando, levámolo solicitando continuamente, nunha travesía que ademais forma parte da súa titularidade. E ademais é un risco para todos os que pasan por ali. Estou de acordo con vostede. Novedades acerca da reparación do muro de contención no Río Maior. Aprobamos que íbamos a saber que íbamos facer, de quen era dunhos, eran doutros, pero xa pasaron tamén 2014, xa levamos un tempo. Sí, e eu xa tamén lle dixen que tiñamos enviada unha memoria que encargamos para a súa reparación despois de que tivéramos aquí a visita de técnicos de Augas de Galicia. Todavía non temos resposta do organismo de Augas todavía. Importaríalle reclamalo? Xa o reclamei, señor concelleiro. Bueno, preguntarelle no seguinte pleno. Ten pensado dar de presupuesto para actuar en Moruxo na casa en ruínas na que aquí se aprobou no pleno, adoptar medidas que garantiran a seguridade dos veciños colindantes. Eu só lle digo que a día de hoxe os veciños colindantes están así, entralle auga por todos os sitios. O veciño o que fixo foi limpar nada, apilar a maleza no fondo, e estes veciños colindantes siguen entrando de agua nas casas. É nosa responsabilidade finiquitar isto. É unha casa que ten unhas denuncias desde o ano 2011, no 2014 aprobouse en pleno, e máis vostede dixo, e lle recordo, si hai que facer algo que corre risco. E xa se valirou no seu día. En todo caso, estudiaremos ampliar as actuacións para o ano 2017. Pero mire, é que chega o inverno agora, e estas casas, eu non sei que lle parece, pero unha casa que na medianeira lle está entrando auga diario, me gustaría que vostede tuvese máis interés que no 2017 inste, faga algo provisional. Temos capacidade para facer algo provisional.
Estudiaremos, señor concelleiro. Se me permite, entrego as fotos para que... Sí, por suposto. Sí, xa pode Que pasar. conste en acta que se entregan tamén unhas fotos que acompañan os robos e preguntas. Bueno, estamos xa no outoño, desde fai uns días, hai moitos camiños todavía sin asfaltar, nin bachear. Que vamos facer? Pois houve un programa xa de bacheo que está executado a principios de verán. Sí. É certo que quedan camiños que requiren unhas actuacións e que as teremos que incluir nun próximo plan. Pero que ampliamos a partida económica non sei cantas veces para bacheo. No. Está, precisamente, se executou en base ao suplemento que se trouxo a... Pero o suplemento se trae en base a uns informes que alguén fai que di que lle fai falta eses cartos para bachear. E efectivamente. Entón non se contemplou todo o Concello. E así se fixo. Pero non se contemplou todo o Concello. Se planificou unha cantidade. Entón, no suplemento de crédito que temos cartos como o tío Gilito, non No, fomos no capaces, no no suplemento de crédito que veu unha partida específica para isto, non fomos capaces de detectar cantos camiños ainda quedaban sin bachear nin sin reparar, que o temos que facer aínda outro ano máis. Non recordo que houbera enmendas pola súa parte para ampliar esa partida. No, solamente unha moción para reparar 27 camiños as que... mocións ao final, Claro. a forma realmente, despois de executalas, é dotándoas No, pero mira, de partida económica, e iso é o que As vostedes, mocións vostedes presentan Sí, mocións, e ao final, cando hai que dotar económicamente esas partidas, non o fan. Pero mire, que precisamente facemos un traballo previo, que é indicarlle onde hai problemas. Despois vostede, o que debía de facer era, cando se fan os inventarios, oye, mira, que estos din que están estos mal, miradios ao menos, digo eu, Sí, perfectamente, Así nos señor quedou o concelleiro. Concello. É dicir, dotamos dunha partida presupuestaria extra para bachear camiños e temos o Concello sin bachear. Temos o Concello parte bacheado. Temos o Concello mal e parte bacheado. asfaltado. Sí, pero temos unha parte que os veciños que pagan E unha impostos... unha parte efectivamente que está pendiente e unha parte moi importante ademais que contará coas partidas importantes para o ano que ven, porque ademais están pendientes de facer obras de conexión dos alcantarillados particulares. Bueno, nestes camiños que lle digo... Non digo que sean todos, lóxicamente. É solamente bachear, que xa parece mentira. Do presupuesto do 2017 non sabemos nada. Noutros concellos xa hai grupos da oposición falando co equipo de goberno, xa houve reunións en Cambre, por exemplo, en Betanzos, en Sada, para facer postas en valor. Oye, mira, pues, que quero facer de nós non sabemos nada, só sabemos que o vai presentar en diciembre, como sempre, se temos suerte, darános 20 días para presentar achegas e supoñemos que todas as mocións que se aprobaron non as vai ter en conta. Por tanto, podería ter unha reunión con todos os grupos no mes de octubre. E a vostede realmente lle interesa unha reunión para dar propostas? Porque, mire, fai 2 anos lle solicitamos aos grupos da oposición precisamente que diran propostas para a redacción dos orzamentos. Sería que en aquel momento non lle interesaba que se aprobaran os orzamentos e a resposta foi acalada. No. No. Disculpe. Foi acalada. Vamos a Porque ver. se enviou un correo electrónico dando días concretos para que se fixeran aportacións e vostedes non as fixo. Vostedes o que fan é presentar ese tipo de mocións que non teñen ningunha valoración, mocións efectivamente onde se establecen e onde se dan conta de determinadas actuacións, determinadas deficiencias en algún caso, noutras serán as súas, o que vostede pensa. De todas formas, eu creo que nos 9 anos que levan vostedes na corporación, probablemente, e ao mellor me equivoco, fixeron aportacións ao orzamento en 3 anos. O resto, efectivamente, foron facer mocións. Se este ano queren vostedes facer aportacións aos orzamentos, benvidos, porque efectivamente o grupo de goberno terá en conta as peticións, as necesidades dos veciños e incluso no medio pode que algunha sea positiva que veña por parte súa. Sabe cal é o problema? Que nós facemos o traballo todo o ano. E as mocións que se aproban aquí, discúlpeme, as mocións que se aproban aquí debían de ser vinculantes para vostede, porque como ben di vostede, son deficientes que se presentan aos veciños. E o que non me vai pedir vostede que eu lle faja un proxecto, diría canto vou gastar, porque non é meu traballo. Pero mire... Por certo, mire, só unha cuestión. Verdad que da moción do Río Maior de Lubre, despois de que saiu na prensa, vostede fixo un proxecto, unha memoria? Non. Non fixo, se me acaba de decir que fixo unha memoria. Non foi a partir de ningunha moción, nin a partir de ningunha... E por que fixo unha memoria? 2 días despois foi ver os veciños e lle dixo que iba a arreglar. Mire, esta proposta... Señor concelleiro, estamos en rogos e preguntas. Sí, pero isto non é o meu turno de palabra, se lle parece. Tampouco dá lugar a debate. Vale, perfecto, nada. Vostede pregunta Ten vostede razón. e eu lle respondo. E mire,
se foi ao Río Maior precisamente despois de que houbera unha situación aínda máis concreta que fixo que todavía se afundiran máis. Claro, Non con motivo de que salira nunha moción, ni que salira tampouco ningunha nota no periódico, e tampouco se lle dixo aos veciños mañana os lo voy a solucionar. Que pena que non viñeran, No, Que pena que non viñeran. porque precisamente esa non é a nosa forma de traballar. Que pena que non viñeran. E xa lle digo, fomos con técnicos de Augas de Galicia, Claro. precisamente para ver, porque ademais entendemos que é unha obra que lles compete a eles, e o seguimos defendendo así, no seu pero propio vostede dominio. tomou atallo 2 anos despois de que caer aínda máis, e fixo unha memoria, me acaba de decir vostede. Entonces, para as mocións que se presentan aquí, vostede non pode facer unha memoria, é dicir, pois mira, desto que presentastes todo o ano, que as presentamos e aprobastes, vamos a validar estas, que vos parece? É o que lle estou pedindo. As achegas ao presupuesto, para que lle vou facer o achega se vostede quere que lle diga exactamente onde quitar, onde poñer, cando é un tema económico. Precisamente, señor concelleiro, precisamente, É que non lle vou facer o seu traballo. porque ao final a redacción de orzamento se trata de equilibrar os ingresos e os gastos, e se todos poidésemos elevar os gastos hasta o infinito, podería ter todo cabida, pero como temos o límite dos ingresos polo outro lado, en algún sitio haberá que deixalo mermado, e iso é algo que vostede nunca comprender. Por eso, prefiere facer achegas de 10.000 euros para pagar cousiñas, e deso xa lle valían os presupuestos. Por eso. No, yo digo nada máis que aquel superproxecto que había de 10.000 euros que aparece un día para a noite para visitar a Ría do Pedrido. Pero que Se fixe un ano solo, 10.000 euros que apareceron así, outros 10.000 para un supuesto estudio de Viacua, ¿no? Pero que di vostede, señor concelleiro? Ahora lle contesto. Sí, pois, lle contestarei eu. No, ahora lle digo. Bueno, supoñemos que non teña unha fecha para convocar a comisión de vertidos. Non, todavía non hai fecha. Nos dixo que iba a ser no primer semestre, Sí. No segundo semestre tampouco, non? No segundo xa non foi, e fíjese que hoxe estamos rematando o terceiro. Mañán remata o terceiro No, semestre. semestre que eu seipa. O semestre, perdón. Sí, ainda estamos no segundo, certo. Os semestres son de 6 meses. Pois vamos intentar cumplir co segundo semestre, sí. Bueno, só reparou 5 parques infantiles e queda o resto. Cando os pensa reparar? Se vostede visitase de vez en cando e visitase os acordos tamén os que se toman aquí no pleno, sabería que foi un suplemento tamén, se dotou a partida correspondiente, pois unha vez que o suplemento entrou en vigor, se licitou o correspondiente proxecto no mes de contratado a finais de agosto, e de feito está agora mesmo en execución. Está agora mesmo en execución. Sí, está en execución. Po inverno. Está en execución. Vale. Señor concelleiro. Da Praia do Regueiro da súa recuperación nada se sabe, solo que moita pamplina na prensa dicindo que Costas vai asumir, que non vai asumir. Sin embargo, non sabemos nada. Nos pode decir se este inverno, xa o terceiro, vamos a conter eses terreos, os veciños xa están en disposición de dar os terreos para facer os taludes, vamos a conter os terreos para evitar a erosión ou seguimos sin facer nada? É que non nos toca a nos facelo, señor concelleiro. Seguimos sin demandar, unha vez máis, seguimos a demandar que se fagan. Está demandado e está en redacción o proxecto de contención dos cantís. O proxecto que vai realmente a supoñer a rexeneración dos cantís no Regueiro. Provisionalmente, nos solicitamos á Xunta, a Dirección de Conservación de Natureza, que adoptase unhas medidas provisionais. Sí, que se aprobaron aquí no pleno. Visitaron, mire, señor concelleiro, pero bueno, na Dirección de Conservación de Natureza visitaron dende a Xunta pois o Regueiro no mes de agosto, e todavía estamos esperando que nos den resposta en canto a esas medidas provisionais, porque, bueno, non olvidemos que estamos en Rede Natura, calquera actuación que se faga ali ten que contar co seu apoio. Incluso a recomendación foi unha recomendación tamén por parte dun técnico, que xa digo que non quero decir que sea definitiva, foi que a día de hoxe, co derrumbe que xa existía, o propio derrumbe xa estaba facendo de contención xa para que non houbese máis, e que incluso era razonable non facer ningunha actuación. Pero bueno, eso foi unha opinión dun técnico. Pero eso non quere decir, espere que lle remate, que non se vaya a executar o proxecto que Costas ten en planificación. Só digo que esas medidas provisionais, a propia natureza, probablemente, e esa opinión dun técnico, que non digo que eu comparta, vale? Digo que esa é unha opinión dun técnico que xa está facendo o propio derrumbe desa contención do cantil. Nada máis. Bueno, xa que estamos na Red Natura, a Praia do Regueiro tuvo, desde fai uns anos, unha grave contaminación por E. coli. Este ano, xa a Xunta de Galicia, ou Augas de Galicia, ou a actividade competente neste asunto, dixo que xa non
xa non volvía a medir máis a contaminación desa praia polo alta cantidad de contaminación de E. coli que ten. Que estamos facendo para eliminalo? Pois o que levamos facendo, pois mira, aprobando proxectos de saneamiento para que a xente se conecte á rede de alcantarillado. Eso realmente é a nosa obriga. De feito, bueno, hoxe non falamos deste, pero sabe vostede que está en proxecto tamén en exposición o proxecto do colector ali en Moruxo. Xa, pero de vigilar e garantir que non se sigan vertendo fecales, minimizar os impactos que é o que manda, sobre todo nunha red natura, ese regato. Estamos xa traballando en opción, señor concelleiro. Bueno, pois outro ano máis en Gandarío, marxen dereito e izquierdo, estuvo semana así, semana non, cerrado ao baño. Supoño que tamén estarán mirando. Pois sí, xa estamos facendo unha campaña, vostede o sabe, tamén para que os particulares e os negocios pois enganchen a rede de alcantarillado. E os dous regatos que hai, que son os causantes. Os regatos son de pluviais, precisamente coa conexión. Pero coa conexión á rede de saneamiento, á rede de fecais, realmente das fecais, eso ten que quedar liberado. E digo eu, no mesmo que pasa no regueiro, debemos de manter, ademais creo que nesas macroconversas que teñen desde fai 2 anos PSOE e Marea, son, bueno, a Nova, desas superconversas querían facer unha playa azul. No regueiro, perdón, en Gandarío. Sí. Como van facela se nin siquiera saben cantas personas están vertendo fecales ao regato? Que esperan? Que salgan, que as leva a Marea? Señor concelleiro, eu acabo de decir que se están enganchando os particulares a unha rede de saneamiento que a día ata fai ben pouco non existía, non estaba posta en funcionamento. Con eso xa se soluciona? No. O sea, os infractores van a seguir campando por aí. Vostede non. En todo caso, sabe vostede que manda. Sabe vostede que ata o de agora que non había rede de saneamiento, quen era a competencia era de Augas de Galicia. O sabe vostede. Bueno, vamos a ver. De Augas de Galicia, de Fomento, do Estado e de todos. Pero sabe quen manda aquí? Vostede. E quen debe garantir que Augas de Galicia localice que eso se verta é tamén vostede que é a que manda. E vostede cree que eso non se fai? Este ano estuvo cerrado o marxen izquierdo e marxen dereito de Gandarío? Sí. Casi todo o verán, por non decir unha semana. A metade do verán. No, unha semana estuvo... O marxen izquierdo estuvo solo unha semana aberto, e o marxen dereito 2. No. Bueno, nada, estuvo cerrada. Estuvo cerrada, sí, varias semanas. Vale. E vostede non lle parece suficiente motivo para que unha alcaldesa que goberna a 6.700 veciños demande de quen lle competa ver que ese río non siga vertendo fecales nunha parte importante? Por suposto. Pero se vostede di que non o fai, porque xa se van a enganchar a fecales todos os de por ali, dixen que non era competencia do Concello poñer as sancións. E tampouco exigilas. No, é que non é. Vale, perfecto. Exixilas a Augas de Galicia, sí, e iso foi o que se fixo. E cantas sancións detectou o cantos... Augas de Galicia, que eu saiba, detectou varios puntos de vertido, pero ningún deles está sancionado. Moi bien. Bueno, me gustaría saber que pasa en Protección Civil. Hai un decreto por aí en donde o antigo coordinador pasa para a nave, e un servicio que funciona ben, o vai deixar sin coordinador? No, o servicio sigue funcionando perfectamente. É un servicio que conta cunha directiva propia e que, por tanto, ten unha relación estreita, lóxicamente, co Concello e coa Xunta tamén, a través do 112, pero que sigue funcionando como unha asociación de voluntarios. E a plaza que tiñamos o Concello aí, por que se pasa para a nave? Pois certas circunstancias que non veñen ao caso e que entran dentro da protección de datos. Totalmente de acordo. Pero vai cubrir esa plaza? Non está ahora mesmo nas nosas, porque ademais, entre outras cousas, igual que falábamos antes de que había que cubrir ao mellor plazas necesarias ou non necesarias, nese estudio de plazas que son necesarias, pois é donde se verá, e ao mellor esa non é unha plaza, non olvidemos ademais que non temos competencias tampouco en temas de emerxencias como un concello de 6.000 habitantes. Pero si sufragamos unha plaza hasta agora dun personal. Sí, entonces, non lle parece lógico que para que non quede orfo Protección Civil, que é un servizo que funciona moi ben, a Policía Local, o responsable da Policía Local, non tome o mando único da Policía
Eso se verá e probablemente a eso tamén cheguemos a algún acordo similar na mesa de negociación, pero será cuestións que Digo tenemos... porque é un servicio que sí Señor funciona. concelleiro, estamos a elaborar, estamos vendo, e é certo que na mesa de negociación todavía non se falou da RPT, pero esa será unha cuestión que se fale precisamente aí. Bueno, a Policía Local sigue exercendo outro ano máis as súas demandas. Ademais, o sindicato, como todos vimos, está presentando, vamos a decir, denuncias de actividades non moi cercanas ao que debe de ser un servicio de Policía Local. Podría decirme que está a facer para minimizar isto, se vai a reunir cos policías locales para aclarar? Voume reunir na mesa de negociación e aclarar precisamente certas cuestións que xa foron antes debatidas. E non será mellor... Insisto que en todo caso aí faltan moitas cuestións, aí falta, ese é un documento no que se fala dunha parte, da parte interesada, obviamente, e que, polo tanto, pois falta explicar cal é a posición do grupo de goberno. E insisto, non imos por riba dos intereses dos veciños e por riba dos intereses do propio servicio, intereses particulares. Eso xa yo digo a vostede e o digo públicamente. Nada máis. Serán temas que trataremos na mesa de Todos negociación. os traballadores teñen dereito a seus días, teñen dereito a seus... Perfectamente, por eso lle digo que son cuestións, serán cuestións que se terán que debatir na mesa de negociación. Pero cumplamos esa parte, expliquémosle. Está cumplida tamén, polo que nos entendemos está cumplida, por eso lle digo que é unha diferencia de criterio. Se o sindicato denuncia algo, créame que non é por denunciar. Terá base legal para facelo. Teño a miña dúbida tamén, teño as miñas dúbidas. Do que antes se desprendeu, entendemos que sí é certo que o responsable de Policía Local non fai turnos. Queríamos saber por qué. Fai os turnos que lle corresponden. Pero cales son os que lle corresponden? Pois son os que lle corresponden, señor concelleiro, nada máis. É dicir, temos unha población de 6.700 habitantes. Sí. Temos solo 3 guardias e un responsable. Sí. E cargamos todo o traballo a 3 guardias. No, cada un fai o traballo que lle corresponde. Xa. Nada máis. O que lle corresponde, según as súas O funcións. que lle corresponde cos guardias Según doblan, as súas triplican funcións. e cuadriplican Mentira, turnos. Mentira. Ah. Mentira, señor concelleiro. Entón o sindicato minte. Pero mire, se o sindicato minte, entón lle pido unha cousa, denuncio. Se o sindicato minte, denuncio, pero denuncio no xulgado, diga, estes homes denuncian, porque entonces aquí hai un conflito de intereses. Por eso lle digo que é pero unha non diga que é mentira, que se é unha cree que manifestación de parte. Bueno, De parte, falta a información complementaria, digamos. De todas formas, sabendo que falta unha plaza de policía local sin cubrir, sabendo que hai solo 3 personas, é de xusticia decirlle ao responsable de policía local que participe tamén nos turnos para E non participa cando é necesario, señor concelleiro. Pero que non é... Bueno, vale. Nada máis. Eso é o máis importante, cando a vostede cree que é necesario. No. Bueno, que non vai... Se non habría esa queixa dos policías, hombre. Señor concelleiro, a queixa dos policías é unha queixa interesada, lóxicamente, e defendendo o seu interese particular, cousa que tamén entendo por outro lado. Xa. Bueno. Iniciouse un estudio tal como se quedou acordado neste pleno para dar solucións á separación de fecales do EDAR do polígono industrial? Non, aínda non. Ten pensado facelos? Sí, seguramente, pero, bueno, en todo caso teremos que contar coa partida correspondiente. Quero saber se ten pensado establecer unha dedicación exclusiva máis entre os seus concelleiros? Pois non o sei, señor concelleiro, non é unha cuestión que teñamos falado, en todo caso... No, só lle pregunto. Non, pero non sei... En todo caso, se é algo que en algún momento se chegase a plantexar, sabe vostede que ten que vir a pleno... Pero non digo das conversas, digo entre os seus. Pero que incluso así terá que vir a pleno e terá que aprobarse polo pleno da corporación, que non é unha decisión que eu poida tomar aleatoriamente, é dicir, non tiene pensado establecer, pero porque eso sí aleatoriamente vostede que manda. No, señor concelleiro, isto precisamente non é unha competencia da alcaldía, isto é unha competencia que ten que aprobar o pleno. Xa, bueno. Cado ten pensado limpar as parcelas municipales? Se hinchou a mandarlle multas e denuncias a todos os veciños posibles. Sin embargo, vostede as súas parceliñas... Vostede, en cambio, non o facía. Non avisaba aos veciños que tiñan que... No, pero perdone, pero limpaba as parcelas, Igual que nós, e de todas formas, agora que a carga de verán pois xa disminuiu bastante, a carga de traballo, pois se limparán no outono. Xa. E a partida presupuestaria que había para limpar o polígono? Todavía está sin executar. O sea, que a perderemos outra vez, que terá que vir o ano que ven? No. Todavía nos queda un trimestre. Xa. Non é un semestre, se collemos o ano que ven. Un trimestre. O do coche, dado de baixa,
que siga ali tirado na parcela municipal, menos mal que o outro día limparon as ervas, nos gustaría que de unha vez o levaran a un vertedeiro, porque non fai moito a un veciño lle sancionaron por ter un coche na mesma situación. Pode ser, nos veñen moitas veces Claro, pero nós debemos dar exemplo, moitas veces denuncias do Seprona. Xa, pero entonces o coche municipal pode estar tirado nunha Non pode, parcela. xa lle dixen nun pleno, señor Pero concelleiro. que leva un ano. Temos que facer o procedimento correspondente. Pero Que non é coller e leválo a un desguace. temos leva dicéndome todo o tempo. Que o temos que facer, señor concelleiro, que o temos na folla Pero de saque o de ruta. ali, porque non ve que está nunha zona peligrosa. Está no medio dunha parcela que está chea de silvas. Que sí, señor Aparte, concelleiro. non será mellor, para o ben de todos, aparcalo nunha plaza. Nunha plaza. Aí. Nunha plaza. Nunha plaza, digo eu, non nun monte. Bueno, cuestión que de... lle estamos pedindo aos cuestión veciños de criterio. de criterio, é mellor deixalo nun monte. Non, cuestión de criterio, digo. Vale. A preciosa senda que nos vendeu en Fiobre por 120.000 euros, que apenas se pode usar, me gustaría que pasara por ela. A maleza impide... ahora sí, ahora vou... Perdón, salteime unha. Bueno, É que con 36 non me extraña que se salta Ui, algunha, pois o señor pleno que concelleiro. ven, xa verá. Pois entonces teremos que limitar o número. Sí, pero con un reglamento. Ou sin regulamento. A senda peatonal a que gastamos 120.000 euros, na que apenas pode vostede pasar por ela, pode ir unha persona tranquila, porque entre a maleza que hai, a basura que cae nesa especie de allanamento que se fixo, e ademais non hai luz, non será cuestión de limpar isto cada pouco? Ou tampouco é cousa nosa? Pois mira, a estrada é da Xunta. Claro, pero bueno, pero- en todo caso, estrada da efectivamente, Xunta. claro, e fai o seu plan de conservación tamén igual que o Concello fai, o fai a Diputación. Si que é certo que, bueno, pois se fai unha senda, unha senda que vostede xa sabía que non tiña alumeado, unha senda dun proxecto que vostede aprobou no seu día no pleno. Pero que nos vendeu un proxecto... Non, eu non lles vendín nada. Ostras. Vostede viu, bueno, está claro que non viu o proxecto Sí, o vi. e nese pleno Pero mire. e nese pleno non obxetou absolutamente nada. Tiñamos uns condicionantes que foron os que se explicaron no seu día. Había unha senda que era máis estreita do que fora desexable polos propios condicionantes da Xunta en canto á estrada por un lado e ao Cómaro polo outro, por tanto era o aproveitamento basicamente do que sería a cuneta, se vostede lembra, é dicir, non era o que todos tivésemos desexado, pero era o que se podía facer. Non se contemplaba xa en aquel momento alumeado, e vostede votou a favor sin maior... Pero coincidirá comigo que depois de saber que esa senda, tal e como está, necesita unha limpieza continua, non faga unha senda, a deixa aí no Brán, chea de silvas que non se pode usar. A Señor xente vai pola concelleiro, esa carretera. senda estuvo en obras precisamente aínda no verán. Pero mire, verdad que o Mede... Estuvo en obras. Vale, pero ahora mismo, os veciños que queran usala... Non se preocupe que faremos unha limpieza. A pesar No, de pero que non a mellor vostede nos di despois que estamos limpando as estradas da Xunta. No, pero son cousas diferentes. Son cousas diferentes. Cando nos metemos nunha estrada da Diputación e estamos limpando as estradas da Diputación, a pesares de que limpar por donde a beirarrúa, existe a beirarrúa e a beirarrúa sí que xa é a competencia municipal, e en cambio meternos nunha estrada neste caso da Xunta. Pero entonces, por que non limpas Señor concelleiro, está vostede autorizado por parte do Sí, señor pero o mismo entonces a poder meterse a limpar os cómaros desa Si senda. me permite, o señor concelleiro, me gustaría tamén autorizarlle a que limpe os mesmos cómaros de todas as aceras que temos, por exemplo, na cartela de Lubriasada, que tamén son nosas, e vostede sempre decía que o limpa a Diputación. Si é certo que se pode limpar a Dalí, que limpe tamén as de Lubriasada, de Cortiñán, todas as que están sin limpiar. Íbamos limpando, señor concelleiro. Pero vamos a ver, todo de acordo que se limpa, pero máis a menudo, que non se pode andar por elas, hombre. Para que facemos as aceras? Moi ben. Pois nada, limparemosla, señor concelleiro. Vale, está separada xa as fecales e as pluviales da urbanización Valdomir? E cando teñen pensado facelo? Cando se poida. Moi ben, entonces teremos outro ano máis inundacións no bombeo de Loureda. Pois eso, efectivamente, son cuestións que no seu día se tiñan que ter plantexado na aprobación dese plan parcial que tan maravillosamente foi aprobado no seu día e donde a día de hoxe estamos vendo as consecuencias. Claro, Pois e desde entonces
O bombeo fíxose despois, O bombeo sí, que ten que ver Claro, o pero o con bombeo eso. si se fai un bombeo, si gallo que bota, que se pare, hombre. Digo eu, Sí, digo eu. Pero bueno, iba a separación no plan parcial. non, pero vostede fixe un bombeo despois? Pero que ten que ver o bombeo? Vostede fixe un bombeo despois? O bombeo E non é exclusivo para unha urbanización. Perfecto, pero verdad que Pois nos ese é o bombeos, verdad que nas fecales non pode haber pluviales? No, E entón por que consinte que Valdomiro as Pero- teña? porque no seu día lle autorizaron así, igual que se autorizou no polígono de Bergondo, señor concelleiro. No seu Polo día, tanto, no seu día, pero Polo xa tanto, pasaron días. E pero sabe hai unha, por... pero hai unha aprobación, Pero señor sabe- Por lo tanto, estamos estudiando o tema, que é unha Pero entonces non se van separar. Ten unha complexidade xurídica maior e temos que separalas, temos que conseguir separalas. Vale, perfecto. Podíanos explicar os alcances da RPT contratado a dedo sin concurso? Porque Non necesita concurso, señor concelleiro, é un contrato menor. Parece Sí, sí, mentira por que eso. vostede, despois de tantos anos, todavía siga con estas Que sí, que sí. funcións. Pois mira, o alcance do contrato da empresa contratada, contrato menor, perfectamente legal. que non yo discuto. No, Que non yo e eu discuto. simplemente yo aclaro, porque como vostede fala de contratar a dedo, pois eu Porque, home, porque un precisamente RPT, yo digo, un RPT, todos os concellos a están licitando con subvención. Depende, subvención de que é, señor Hombre, pois concelleiro? mire, eu lle como que non digo Subvención de a que? Diputación do Coruña non diu subvencións para facer No, RPTs? en todo caso establecerán un convenio. Nos para os convenios poñemos outro tipo de necesidades. Xa. Non precisamente a elaboración dun RPT. Xa, Nos bueno. solicitamos convenios para a elaboración de outro tipo de Hubo obras. subvencións da Diputación No, para facer... señor concelleiro. Tráiame vostede as bases. Sí, ya as traigo, non se preocupe. Tráiame as bases para a elaboración 76 das concellos se RPTs. fixeron en Coruña. 76 Dun RPT. dun RPT. Tráiame as bases. No, é que lle vou ter ese RPT se quere No, tamén. tráiame as bases, Non se señor preocupe, que as concelleiro. traigo. E Por a ver se registro. son deste ano ou do ano pasado. En todo caso, consta da actualización do convenio colectivo e acordo regulador, elaboración de RPTs como asistencia ás mesas de negociación e asesoramento nos procesos de negociación. Vale, entonces, me pode explicar por que a primeira RPT costou máis de 30.000 euros e esta 10.000? E? A primeira non se aprobou, Vale. costou 36.000 euros, esta costa 10. E? Nada, tiramos os cartos. Non tiramos os cartos. No, Estamos pregúntolle. en proceso de elaboración. Vale, perfecto, Vostedes, pero un vostedes RPT tamén estaban costou, a favor. Sí, e que costou 36.000 euros, que se fixo un estudio aquel e que documento está non nun chegou a queixón. aprobarse, Pero aquel por qué? documento non chegou a aprobarse porque está obsoleto, señor concelleiro. E por que esa empresa non se lle exige ou non se lle paga para que o adecue? En vez de contratar outra. Bueno, pois porque eso é unha decisión que forma parte tamén das nosas competencias, señor concelleiro. Podía explicarnos os alcances desa mal chamada auditoría a Aquages ou a Viacua? Porque, sin entrar en debates, na prensa... Que non vai entrar en debates. Non o suficiente que eu quixera. Na prensa se decía que era unha auditoría, aquí no Concello se explicou que non era unha auditoría. Entón, me gustaría saber o alcance desta contratación. Que é o que se vai facer. Pois é un estudio comparativo entre a xestión directa e indirecta do servicio de abastecemento e saneamento, basicamente tamén intentando cumplir pois, o acordo plenario. Principios, os contidos do contrato son análise xurídico-administrativa do contrato actual, análise do cumprimento do contrato actual, a avaliación da xestión directa ou concesión, a avaliación da xestión directa municipal, estudio comparativo da xestión directa versus xestión directa, modelo de xestión recomendado e recomendacións para a mellora do modelo de xestión. Vale. Ese é o alcance do contrato. Podemos, cando teñan esos informes, podemos ter acceso a eles? Cando estea Sí, e incluso probablemente antes se lles invitará tamén a que dean a súa opinión. Vale. Podría explicar por que se volve a contratar a redacción do Paseo Fluvial de Louvre, no que xa se gastaron máis de 20.000 euros, e agora volvemos a contratalo outra vez? Ademais, vostede me botou en cara no pleno, me dixo que moitas veces había que aprobar tonterías nos plenos para que se aprobaran os orzamentos. O dixo con respecto a isto, cando lle dixen que nos aprobáramos se quere lle traigo o pleno e o dice. Dixo que a veces hai que aprobar tonterías para que apoyemos os presupuestos. Entón, me E gustaría que saber... dixen eso nun pleno? Sí. Que tiña vostede que aprobar unha tontería? No, que vostede va a aprobar tonterías para que eu lle aprobara os presupuestos. Sí. No, eu aprobar tonterías eu fago non. bastantes na vida. Si non fun eu quen lle aprobou en aquel momento os orzamentos que encontou Foi con o vostede. tipo de goberno, pero vostede Sí. asegurou que así queda en acta que era unha tontería. Entón, por que se gastan... Isto no. Me refería eu ao paseo do Río Maior. Sí, señora. Mentira. Vale, Mentira. en acta queda constancia de que vostede di que é mentira.
Vale, perfecto. Pois voulle demostrar unha vez máis que non di toda a verdade. Vale? Por tanto, me gustaría saber por que se redacta unha vez e agora outra vez. Que é o que quedou obsoleto desta vez? Señor concelleiro, ese é un proxecto, como vostede sabe, que xa Sí, leva conozco moi ben. bastantes anos redactado. Sí. Polo tanto, o que se fixo agora é, igualmente, cos proxectos de saneamento que os que xa estamos traballando, foi actualizalo. Esa actualización non supuxo estes 20.000 euros dos que vostede fala, ni nada polo estilo. E despois... E canto costa esta actualización? Esa actualización estaba en... sobre 4.000 euros. 4.000? Sí. Sí que é certo que a maiores seguimos con esa tramitación. Esa tramitación, a día de hoxe xa estamos tramitando, non antes, vostede tampouco non favorecer tampouco que se poidese aprobar, nin é certo, nin as condicións impostas no seu día tamén por Montoro, vale? Todo é certo que axuda e en eso probablemente tamén vostede tivo bastante mala sorte. Estamos empezando a súa tramitación a través dun plan especial de infraestructuras, porque é obligatorio, porque se nos exixe incluso unha avaliación ambiental. E isto sí que son 8.000 euros. Isto é a maiores do que sempre tería costado a redacción do proxecto. Para nosotros nunca é unha tontería este proxecto, porque sabemos da importancia, non solamente porque fora un compromiso político e así ademais o defendimos nos diferentes programas e nas diferentes campañas, sino porque ademais é obrigatorio conectar a rede de saneamento existente a día de hoxe en Lubre, que non funciona, obviamente, pero sí hai rede feita, coa rede que conecta coa depuradora de Gandarío. Por lo tanto, hai que facer ese proxecto, e ese proxecto leva a maiores do colector de saneamento a posibilidade dese paseo fluvial. É unha bella idea, no seu día incluso se plantexou a posibilidade de establecer algún tipo de un obradoiro de emprego no seu día, se traballou por aquela senda, despois os temas dos obradoiros de emprego cambiaron totalmente os conceptos, xa non incluían estas maxi obras nin obras que foran de albañilería e demais, é dicir, se vai por outros perfiles. Polo tanto, o que estamos é seguindo coa tramitación lenta, porque é unha tramitación lenta, por desgracia, pero estamos seguindo coa tramitación e esperamos poder executar ese proxecto o máis rápido posible, a pesar de que, xa digo, será unha tramitación lenta. Vale, en que estado se encontra a obra de saneamento da Cruz do Sar? Cando ten previsto que se continúe, porque está todo levantado. Sí, ten toda a razón. Aí estamos pendentes todavía de informes que requiren unha maior concreción para rematar a obra. E digo eu, non podemos allanar un pouco esas que un día nos vai caer un maior outra vez? Eu digo polo ben da ciudadanía. Sí, é certo, pero igual que lle pasou, e lembrará vostede, unha obra que Diputación tiña tamén cunha obra parada no seu día ali en Gandarío, en donde os veciños daquela zona se viron, sufriron os inconvenientes de ter unha obra parada. Sabe que tomar aquelas medidas provisionais costou moito, porque legalmente, claro, entrar nunha obra que non está rematada, que non está certificada, nos pode tamén causar problemas. Polo tanto, sí, adoptaremos medidas provisionais, porque as temos que adoptar en base a garantir a seguridade vial, polo menos. O inverno vai ser... E a entrada que hai ao lado da farmacia, home, botenlle algo que non se desgaste cada 2 días, porque... Non se lle pode botar moito máis do que xa se lle bota, señor concelleiro. Pero entonces mantéñano tapado, porque hai unha fochanca agora mesmo que mete medo. Bueno, xa é a seguinte, a entrada de aparcamento da banca está hundido, pero botenlle algo, porque senón... As aceras que van desde o Concello hasta a Rotonda están seriamente deterioradas. Nese tremo fai pouco se fixeron obras, pero... Si, aí se fixo unha acometida cunha prolongación particular e despois da reposición, seguramente foi algún camión que todavía estando a baldosa reciente, as aplastou. Pero eso vai a quedar solucionado a semana que ven. Vale. Cando van ordenar cortar o castaño ese que está molestando no lavadeiro, de Fiobre? Temos varios procedimentos de limpieza de talas todavía que están pendentes de notificar e ese irá próximamente. Ten previsto iniciar unha actuación para que as nosas praias estén en condicións o próximo verán evitando os vertidos? Eu penso que era un bon ano antes do verán, non esperar o último día, para
demandar de quen sexa competencia, se é municipal ou de outro organismo, que os regatos non conteñan ningún vertido. Claro, e iso se fai a partir de que a xente se conecta na rede de alcantarillado. Pero antes, porque se non sancionamos aos que todos os anos están fastidiando as playas, son impunes. Ben. Bueno. Tengo previsto un proxecto ou programa para todos os veciños en orden para erradicar maltrato de menores e violencia de género? Para toda a veciñanza, no, pero para os menores realmente xa se levan facendo pois durante anos, van dirixidos á comunidade escolar a través do persoal dos servicios sociais. Bueno. Queríamos saber se o Concello está cumprido en materia medioambiental, porque nos seguimos vendo que nas parcelas se está depositando restos de podas, no polígono que en teoría non temos que botar nada, se sigue depositando restos de escombro, de obras que se fan por aí. Por que non temos un vertedeiro oficial ou un depósito, en vez de andar enchendo o Concello? Nos multamos moi bien a los vecinos que fan esta actividade. Sin embargo, o Concello é libre. O Concello non é libre, señor concelleiro. Entonces, por que o facemos? E os restos de podas habitualmente se depositan no punto limpo e noutros casos incluso cando son os períodos en donde se autoriza se solicita un permiso de queima. E si é certo que todavía quedan e vostede o sabe moi ben tamén na parcela do polígono todavía hai restos. Bueno, No, pero ainda se siguen votando. O problema é que nunca se cesou de votar. Bueno, quen empezou votando? Todos, o Concello primeiro. Sí. Sí, porque Quen todos. empezou? Sí, a ver se fun eu. Sí. Me cajo no dente. Perdón. A ver, unha cousa é votar e outra cousa é facer algo que se facía habitualmente, porque antes recordo lle botaban toda a maleza pegada ao... Unha cousa era votar e despois recoller, e outra cousa foi votar e non volver a recoller, claro, incluso recollendo o que era da estrada da Diputación, da Xunta e do que fora. Claro, dando servizo de veciñanza, pero mire, antes vostedes botaban a maleza toda diante do Parque Infantil de Lubre. Recordan, aquela leiriña se apilaba ali toda a maleza que iban podando por todas as parroquias. Ahora, síguese botando ali arriba, home. Eu penso que xa temos suficientes sitios e suficientes empresas que poden facer tratamento de residuos, non só de podas, restos de obra, digo eu, Sí, perfectamente. Bueno, nada máis. Ben, ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bueno, algúns deles xa foron citados, entón procedos que non. É posible que se poida subir á página web un borrador da acta mentras que non se sube a acta definitiva, porque claro, tarda bastante tempo. O único tempo cando tarda é cando a acta non se aproba no pleno seguinte, e iso pode pasar pois como agora, pois para mellor por temas de verán e demais, pero non vemos que sexa con 20, xa que eso nos pode dar lugar despois a confusións, co cal a seguiremos subindo pois unha vez que estean aprobadas. Vale, despois hai un bache ou socavón situado nos Currás, en Bergondiño. Hai varios pola zona de Bergondiño. Sí. As aceras do novo tramo de Gandaría Moruso pois están invadidas pola maleza. Creo que esas xa foron cortadas precisamente estes días, Bueno, ata fai uns días estaban. Sí, pero esta semana, se non me falla a memoria, foi cando se... Vale, pois é así, perfecto. A senda peatonal do Pedregosa foi nombrada pasarela da playa de Gandarío, que é posible que se repoña porque está en mal estado. Se fai sempre todos os anos a principios do verán, se lle fai algún tipo de reparación e de reposición, porque despois co verán, o sea, non se repón completamente, pero sí no que está máis deteriorado. Vale, despois hai un punto de vertido que está situado preto do punto de bombeo que está en Mariñán. En canto á plaza de Guísamo, tamén o mesmo reparar as losetas que están levantadas, así como os elementos que forman a pista deportiva. Hai un árbol caído que está sobre o tendido eléctrico en Bisoi, bueno, deste árbol non sei se o viu, pero está preto de casas. Co tendido eléctrico xa é un peligro. Porque de Bisoi... baixando, sí, a Moura, baixando o Palomar hacia a pista. Foi notificado, de feito no seu día podou mitade das árbores, pero agora xa necesita tamén outra poda. É que como siga así acaba caendo. Despois hai un depósito de residuos dun matadeiro nunha finca lindante ao cementerio de Bisoi.
Bueno, lle notificaremos ao propietario da finca, non somos conscientes de que haxa ese tipo de residuos. Vale, o campo de Mesoiro ten a alambrada rota e no camiño de Silvoso hacia Fragachán, pois a silvas e a maleza están xa na acera, entón o mesmo que se proceda a limpeza. O seguinte rogo, pois, que se non me equivoco, veu xa 3 veces a pleno, en Loureda, en Guísamo, onde Viacua dixo un tubo de auga da traída á vista e, bueno, que teñen problemas en canto ao consumo da auga. Sei que foi o técnico por ali, pero claro, sei tamén que houve unha denuncia previa á sanidade e posterior a de Seprona. Sí, a cuestión é que hai que suliñar que non era unha cuestión alarmante, como se decía, ningún tema de peligrosidade na auga. As analíticas da auga non correron nunca peligros, porque ademais eso forma parte da rede municipal e iso tería sido un tema moi serio, non? En todo caso, sí que é certo que ocasionaba certos problemas que eran basicamente que a auga saía un pouco máis quente xa que estaba ao aire libre, e ese era o único problema, e de feito é a única referencia que se fai precisamente nesa denuncia de consumo. Xa se está amañando ese tema. Bueno, non vamos a entrar en debate, pero efectivamente sei que foi o técnico, esperemos que se faga o antes posible. Despois os arreglo dos baches que están situados no primeiro ponte, no segundo da carretera de Visoria a Peteiro, que tamén sabeu en varias ocasións. Sí, pero esos están notificados a Fenosa, que foi quen fixo a canalización que provocou estos baches. Están notificados, están requeridos de novo e están requeridos continuamente. Sí, xa o dixo tamén no anterior pleno, pero claro, que estes baches, eu supoño que os vería, son bastantes grandes, peligrosos. Vale, preguntas, hai algún problema de humedades na Senra? Sí, e de feito no orzamento deste ano do 2016 xa se contemplaba a previsión de preparar un proxecto xunto co da Escola de Lubre, e ese é o proxecto do que estamos todavía, bueno, incluso xa enlazo ca seguinte pregunta que é sobre a Escola de Lubre, se nos requeriu certa información por parte da Diputación para engadir ao proxecto. Se mandou e agora, bueno, pois contamos con que se agilice o máximo posible, asinar convenio, que todavía, pois claro, mentras non tiña toda a documentación correcta, pois non está sin asinar, e despois xa licitalo. Vale, bueno, engancho xa coa Escola de Lubre, aínda que aparece posteriormente. Bueno, vostede a min díxome outro día que o autobús iba a costar 121 euros por día. No, creo que era algo máis incluso, Bueno, máis ou menos, poñamos que son 120, aínda que se este reducindo. Son os meus cálculos, estos son 2.400 euros ao mes, se fora este o precio, e serían 21.600 euros o ano escolar, contando que ese ano escolar pois fora de 9 meses. Por tanto, non consideran que se suma o coste do arreglo do edificio, mais o coste que ten o autobús non é superior a esperar a subvención. Non é superior a esperar a subvención. Claro, o sea, o coste que ten o edificio, sumándolle o coste que ten o autobús, que son 21.600 euros, poderías aforrar ese coste en autobús, as obras se fixeran anteriormente. Non estaba o proxecto de todas formas non estaba rematado, polo tanto non houbéramos podido tampouco licitar. A ver, non sei, pero son 9 meses de uns rapaces fora, porque eu entendo que unhas obras dun tellado non se poden facer en 2 días, moito máis en inverno, Bueno, ao final é tempo. Intentaremos, lóxicamente, e máis pola conta que nos trae tamén ter que asumir un coste que non estaba previsto, pois que dure o menor tempo posible, lóxicamente. Bueno, esperemos que sea así, seguiremos insistindo. Que horario de apertura ten a Senra? Depende da tempada, depende se estamos en verán, en inverno, incluso tamén depende, vai en función das actividades. Habitualmente ten un horario pola mañán e un horario de apertura pola tarde, e iso mesmo incluye pois horarios de apertura de determinadas aulas, porque non todas están sempre con acceso público, por exemplo. Nos facemos esta pregunta porque dende a web aparece un horario determinado. O mellor non está actualizado. Pois non está actualizado porque o horario incúmplese totalmente. O seguinte punto, bueno, xa está feita esta pregunta, que era polo tema dos presupostos do 2017. O seguinte, que sucedeu con aquel proxecto do que se había falado en canto á Escola de Música, en que se quedou?
Pois que seguimos adiante, porque realmente se ofertou na oferta, vaya redundancia, de actividades culturais e deportivas para o inverno do 2016-2017. Sabe vostede que todavía non empezamos con esas actividades e, de feito, pois houbo xente que se apuntou ás actividades ali ofertadas e que son o inicio desa escola de música. Non se plantexaba tampouco unha escola de música ambiciosa xa dende o primeiro momento, sino que do que se trataba era de ir pouco a pouco e vendo tamén a demanda. Home, eu non entendo que unha escola de música sea unha actividade cultural e deportiva. Penso que unha escola de música necesita de determinados profesionales e de outro tipo, o sea, eso non é unha escola de música, é unha actividade cultural máis. É unha actividade que forma parte precisamente de algo que no seu día poida chegar a ser unha escola de música. Claro, é o xerme, realmente. Vale, que horario laboral teñen as persoas que ocupan actualmente o posto de concejal dentro do goberno municipal? Pois tamén o ten publicado na páxina web. Poderá haber a mellor algún tipo de alteracións, porque ademais lembro que os horarios que están publicados non son de presenza xustamente nas dependencias, senón que moitas veces son visitas, traballos externos, comprobacións e demais. Entón pode haber algunha alternación, incluso non figura que os días dos plenos se teñan que estar a día de... Pois que sepan que existen moitas queixas de veciños que chaman ao Concello que non son capaces de localizalos ou que acuden aquí e que non se encontran disponibles. Claro, precisamente polo que lle digo, porque ás veces igual que a presencia, se alguén ven e quere falar incluso comigo que teño a dedicación exclusiva, non quere decir que todos os días teña que estar no despacho a pero todas as horas. insistencias múltiples Entendemos. e imposibilidade de encontrarlos. Pois nese caso lle diría que o plantexaran nos sitios en donde se ten que plantexar, porque a mellor é simplemente cuestión de facer unha chamada de teléfono. Vale, por que non se colocan, non se colocaron ata agora as farolas que están en San Paio, onde deberían estar? Porque realmente se colocaron as que iban no proxecto. Vale? En todo caso, ahora nunha segunda fase se colocarán pois as que faltan. Non hai todavía tampouco en memoria desa segunda fase. Era unha previsión xa, pero no seu día o que corría máis prisa era a parte, digamos, inferior, e foi por onde se empezou. Pero sábese temporalmente cando... Non temos todavía os probablemente, ou ben tempo. Se hai algunha posibilidade de facelo antes de que finalice o ano en función das baixas que teñamos e das posibilidades do orzamento, e senón tamén nos orzamentos do 2017. Hai algún avance da saída do camiño de Trasdoval á Nacional Sexta? Supoño que se refire ao que está enfrente ao mesón Os Pacos, Sí, non? polo tema de aparcamentos, saídas de coches... Aí se sabe que está prohibido o aparcamento porque é unha liña sí, continua. Pero o problema persiste. Habitualmente se lle ten dado moitos avisos, neste caso no bar ali, pois para que a xente non aparque. Se ten comentado tamén no seu día con Fomento, incluso, para que faga un pintado pois que todavía reforce máis esa situación que xa non ten por que existir, porque a día de hoxe un xa non pode aparcar ali. De feito, temos solicitado que tráfico veña de vez en cando, sei que eso tampouco é o que a todos o que nos gusta, pero como non hai tampouco outra fórmula, e eu entendo que a forma de garantir que realmente os veciños da zona de Trasdoval poidan salir dali con seguridade, porque sí que é certo que é un peligro, igual que pasa en Guísamo tamén pois noutro tipo de vías. Que sucede coa empresa Toisal que, xa trouxemos anteriormente a pleno, que se encontra, en Visoi? Pois presentaron un escrito de renuncia á licencia a obras. Tiñan presentada unha licencia de obras e de actividade, presentaron escrito a renuncia, informando xa que están desmantelando todo o que ali teñen. De feito, máis me consta que o persoal que tiñan ali, pois prácticamente o mandaron todo para Somozas. Eso constame porque, reunime con unha funcionaria do Concello e o mesmo que me di, pero vostede tamén sabe que o terreo onde se encontra esa nave actualmente xa está contaminado. E que medidas vai tomar o Concello? Teremos que analizar se realmente está contaminado ou e vaise proceder a esa análise, porque o levantamento do so... Non é un terreno noso, teremos que decir a empresa, aos propietarios. Pois espero que se faga, porque aínda que o terreno non sea noso, a contaminación influyenos a todos. Cando se vai presentar o borrador do Plan Xeral? Se non teño mal entendido, presentábase agora en setembro. Sí, pero tamén lembrará vostede que falábamos da posibilidade de que salise ou non o regulamento que regulaba, tamén vai a redundancia, a lei do solo.
O regulamento se aprobou recentemente no Consello da Xunta, está pendente de que se publique no DOGA, non entrou, bueno, non o vim todavía estes días, nin os técnicos tampouco municipales, e aí sí que xa se contén a información, se defina a información que ten que conter este documento borrador. Se verá se o documento vale, pois o documento que a nos presentaron, que se presentou na Asamblea, ou se realmente se ten que dispoñer de maior información, o cal se trasladará aquí e se manterá informada a Comisión. O sea, máis ou menos outubro, novembro, entendemos. E que vai a depender de si ese documento exixe unha maior información, porque incluso se falaba de que podería chegar a ser casi o documento para o inicio, e entonces xa estaríamos a falar de que casi teríamos que definir as líneas por donde realmente queremos que vaya o pexón. Vale, entón, en canto ás normas subsidiarias, en que momento se van presentar esta modificación? Porque vai en conxunto, máis ou menos. Bueno, o sea, ten que ver as cousas. Ten que ver porque as normas porque esa modificación entendemos que formaría parte despois no seu día, se se aprobase, pois dese pexón. As normas sí que están prácticamente rematadas, e contamos con que mellor en 15 días pois podamos convocar No próximo pleno, entendemos. No, é que non é pleno, que non é primeiro terá que vir a comisión informativa e demais. Entonces, ao mellor nin siquiera teñen que vir todavía a pleno. De feito, haberá que solicitar si teñen que pasar a autorización medioambiental abreviada, non a ordinaria, etc. Bueno, a seguinte pregunta xa se fixo tamén era o tema da limpeza do vertedeiro situado no polígono de eso xa se vai Bergón. visitar tamén agora en breve. Ben, ten a palabra o voceiro de Anova. Ben, en canto aos roubos, refírennos queixas relativas a malos olores en zona da farmacia de Guísamo. Solicitamos se inspeccionen as canalizacións de fecais e pluviais da zona para detectar posibles obstruccións ou conexións inadecuadas. Isto entronca un pouco con queixas reiteradas tamén que se teñen dado na zona do estanco e que evidentemente procederán dunha liña común, non? No, ali xa se fixo un separativo realmente importante, porque se fixeron dúas campañas informativas e demandando xa dous anos diferentes aos veciños que fixeran o separativo de pluviais e de fecais. Bueno, pois se ve que efectivamente todavía persiste e que teremos todavía que comprobar que hai algunha vivenda que sigue tendo esas conexións mal feitas. Persisten os vertedoiros incontrolados no entorno de certos, este é un caso particular, certos colectores de lixo, como o da fotografía. Xa mencionado neste pleno con anterioridade. Solicitamos a retirada deste lixo. Lóxicamente, non somos nós os que o depositamos aí, e puidera parecer que se está facendo un traballo que non corresponde, pero tampouco é aconsellable deixar que un foco desta natureza se convirta en crónico, co cal aínda traería máis depósitos de lixo. O do contrario, se cadra é complicado e se cadra hai que ser insistente para ir retirando estas causas. Terceiro, solicitamos a instalación de marquesinas de autobús na aldea da Riba de Santa Marta e en Peteiro. Bueno, licitamos recentemente 7 marquesinas e unha xa vai a sustituir a de Aldea da Riba, pero non sei se é a que vostede se refire. Non, vostede xa se refire noutra situación. Bueno, a Aldea da Riba non hai a día de hoxe. Vale. No Casal, é certo. Carreira. E, bueno, en todo caso, si a de Peteiro veremos o incorporar estas novas marquesinas, moitas delas, algunha delas é reciclable, porque están nunha situación en donde todavía poden ter un segundo uso, pois se hai unha zona en donde se poidan realmente colocar, pois agradecemos que se nos comunique esa disponibilidade, que moitas veces, claro, hai que saber se hai esa opción para poder colocalo ou non. Ok. Cuarto, solicitamos se inste a empresa madeireira correspondente para que retire definitivamente na súa totalidade a madeira que acumula dende hai anos no lugar da lavandeira. Sabemos que estes días, de feito, vimos un tractor ali traballando, retirando madeira,
O que non sei, porque non volvín por ali, é se acabaron de retirar a todas, e só retiraron parte, ou certo é que leva anos ali sin... Incluso algunhas toradas Sí, importantes, rodaron cara ao camiño. importantes. Non é broma. Sí. Quinto, solicitamos a reparación de beirarrúas en Cortiñán, na Nacional Sexta, afundidas en varios tramos. Supoñemos que como consecuencia da ocupación das mesmas por parte de algún vehículo pesado, en algún momento. Sí. Xa temos constancia e xa se están a pedir os orzamentos correspondentes para a reparación nesas zonas. Sexto, pedimos unha sinalización axeitada para o desprendemento de terras acontecido a carón do aparcadoiro do CEPAP no Regueiro, tal e como se aprecia na fotografía. O perigo de caída para as persoas é evidente, Sí. manifesto. Bueno, se lle poderá transmitir o inserso, porque non deixa de ser unha parcela, é unha parcela privada. Tiña, claro. de feito, tiña unha cinta de dunha casa comercial, dunha ferreterías e tal, pero nin cinta nin nada a día de hoxe. Temos un último rogo, se nos permite, que é referente ao muro, un muro que caeu en Carrio xa hai bastante, máis de 3 anos, a carón da escola infantil, cuestión que trouxemos a este pleno xa bastantes veces, e que comprobamos que segue sen ser solucionada polos propietarios desta finca, desta casa, e que, naturalmente, provoca que os veciños, os pais, os nais, de feito, queiran unha solución. Bueno, yo comentaron tamén yo comentaron a policía, os pais comentaron a policía recentemente, yo comentaron a concelleira tamén de educación, as queixas manifestadas polos pais que acuden á escola de Carrio, e hoxe de feito presentaron un escrito demandando pois que eso se execute. No seu día tiña presentada unha última prórroga xa, e de feito o propietario estivo, creo que non sei se foi onte ou hoxe co arquitecto municipal, e xa lle dixo que nunca habían xa máis prórrogas, por moito que tuveran cuestións de seguros e estaban en litixio con un seguro, estaban pois tamén nun contencioso co seguro, pero en todo caso eso non é motivo para que non se execute, e se lle obliga xa a que faga xa o muro ou non o muro, pero bueno, en todo caso é unha cuestión xa persoal, é dicir, non lle podemos obligar a ninguén. Eu dicía, o comentaba aquí unha vez, a que faga o muro, que si é que ten que retirar, Ten que garantir a seguridade. ten que retirar todo aquilo de ali, porque ademais está provocando que as augas alteren tamén o recorrido, e así pois haxa os problemas e as queixas dos pais. En canto ás preguntas, unha pregunta que xa fixemos ao anterior pleno. Baixada a cala de Moruxo cortada por desprendementos de terras e árbores. Novidades en relación con este asunto, se as hai? Non temos todavía novidades con respecto a isto, porque, bueno, o técnico municipal estudiou a zona, veu se había algunha posibilidade de facer pois algo con Zahorra. Entendemos que aquilo é moito máis completo, moito máis complicado, hai que garantir moito a seguridade na zona, e polo tanto, bueno, pois vamos a esperar aínda pois a darlle outra volta. E Costas di algo ao respecto? Non, Costas de feito, cando se lle comentou, pois dixo sí, pois o mismo que pasaba en Oleiros e en 50 sitios máis cando houve estes desprendementos, e non había para actuar en toda a costa nestas actuacións pequenas. Se lle trasladou, lóxicamente, se lle solicitou. Segundo, recibimos queixas de veciños do edificio Los Girasoles de Guísamo, problemas de fecais nos garaxes cando chove en abundancia. Tamén nos din que a situación non é nova e que non se lles está a ofrecer unha solución satisfactoria. Gustaríanos saber que ten que dicir o goberno en relación con este asunto, que, insisto, parece ser que non xa vende anos. E é correcto porque temos unha proposta de obra xa para a reparación do colector, e estamos xa na súa tramitación, se fixeron as solicitudes de permisos a Fomento e a Estradas da Xunta a principios de mes. Todavía non chegaron esas autorizacións. No momento que cheguen, pois se procederá a facer a obra, a facer esa reparación dun colector, porque realmente o que
o motivo. Unha memoria xa existe para unha memoria Sí, de obra sí, para sí, poder... estamos falando de 3.000 e algo euros. Sí, un presuposto, sí. Ok. De acordo. Terceiro, Club Eclipse, Brea número 55. Novidades, se as hai, en relación co último que se manifestou no último pleno. Pois o 11 de agosto presentaron un escrito informando que cambia o domicilio da asociación, abro comillas, non? Que cambian o domicilio desa asociación para outro concello e que ali, en Brea 55, queda como domicilio privado. Eso foi o último que se presentou no... É dicir, esa actividade, digamos, Esa actividade cesou aquí. Cesou aquí. Está comprobado, non? Bueno, non podemos comprobar que todos os días que non haxa algunha actividade, claro, non lle podo garantir que hoxe non haxa algo, non? Evidentemente, pero se fixo algún tipo de inspección en algún momento, se se comprobou que... Non houve despois ningún outro tipo de inspección por parte das forzas policiais, non cadrou todavía, pero sí que teñen pendente. Cuarto, cando se prevé que estará lista a ordenanza de verquidos pendente de elaboración? Bueno, pois esperemos que ahora neste mes de outubro. A ver, se xa o rematamos. Proceso de elaboración do Pexón, novidades, se as hai, falouse xa fai eu nada. contestei agora ao Partido Popular. E sexto e último, saneamentos pendentes de poñer en funcionamento na parroquia de Cortiñán, novidades. Non se corresponde exactamente o que se nos dixo no último pleno coa A ver, realidade. sí que é certo que o que estaba pendente era o tema eléctrico pois está xa solucionado, pois temas de boletís de idas e vidas, nos puxemos xa en conocemento da empresa concesionaria e agora o que se está facendo é un estudio de costes por parte da empresa concesionaria para ver se todos esos bombeos que se puxeron, que se van a poner por ahora en disposición, pois cubren ou non tamén cos ingresos que se prevén. Bueno, aquí probablemente vayamos ter unha diferencia de criterios importante coa empresa axudicataria. Estamos falando da Fraga ou dos curros? Calquera dos dous, incluso algún máis. Saben vostedes que tiñamos diferencias de criterio cando se aplicaba cando viñan coa liquidación, incluso co incremento do IPC, porque tamén reclamaban uns incrementos pola xestión de determinados bombeos que entendían que non estaban incluídos e que os informes municipais decían que non e nós nunca os contemplamos a maiores. Un pouco lembrando, sí, cuestións que xa viñeron a pleno cando se aprobou no seu día o incremento do IPC e moitas veces eles solicitaban máis que o incremento do IPC porque incorporaban este tipo de costes. Nunca se entendeu por parte do Concello que eso fose así. Bueno, pues neste caso a empresa, polo que me din, todavía non está presentado, vai a continuar a solicitar esa repercusión dos costes dos bombeos. Xa digo, será unha diferencia de criterio importante. Non temos máis preguntas. Ben, pois damos por rematada a sesión, poden abandonar a sesión. E fora da orde do orde do día, se alguén do público quere manifestar algunha cuestión,